clase, bienvenidos a esta masterclass de masterclasses que tenemos hoy con estos dos megacracks do business. Tenía por aquí anotado, pero ya perdí la libreta. Este es doble bombo do business. Este es conductores de monotrastos dos startups. A orquesta do Titanic, do podcasting, Sí, señor. Samuel París e Alberto Álvarez. MBA Mal Podcast. Benvidos a Lobeira Today. Moitas gracias, Fran. Graciñas. Vistes que non é tan fácil, facer a presentación. Non é tan fácil. Menos cando non preparas... Bueno, a ver... No, sobre todo porque... Vou chamar non preparar a isto, vale? Ostras, tío. O que pasa que preferín estar un pouco de charleta con vos antes que poñer en orde os papéis. Claro, aparte, a ver, isto tamén en directo, que si nos hai igual hai varias tomas, para cada unha das cousas que facemos. Claro. O mellor non rozades a xenialidade e claro, hai que repetir algunha de vez en cando. Ostras, tío. Porque non sempre un se levanta excelso. Tal cual, tío. Nos, de feito, temos que facer un día, falámoslo a jueves, de facer sí. Sacar toda a trapallada que temos aí de fallos de tal. É moi típico facer un programa de tomas falsas, sí. Pero é que hai bastante trapallada, bastante espesa. Eu fixeno nunha lista hai un oviño de Pascua contra o final. Que gravei, coido que para esa lista, que ao final eu saio en pantalla falando 6 minutos, pode ser, non máis. Entre a entradilla e a, sí, saída. 6 minutos en total. Coido que gravei 43 ou unha cousa así. Hostia. Unha, outra, e nada, e non me acordaba, e volvía a ler, tiña a pantalla do portátil diante, leía, gravaba. Metía un erro, merda. Volvía, bueno, pois hai unha das listas, non lembro cal é agora, e tiña todos eses erros postos na miña parede azul, que tiño na casa unha parede azul, entón ese é o meu croma, non? Cando levo vaqueiros quedo como un ente aí flotando. Sí. Pero bueno, primeiro de nada, e por non perder a costume, porque xa é costume, xa é tradición, como lle dicía Eva hoxe no Twitter, eu cando as cousas se fan máis de dúas veces, as luces de Nadal de Vigo xa son tradicionais e van dúas veces que as botan. Entón, aquí cando se fan unha cousa máis de dúas veces, xa é tradición. Entón, chícharos. Sí ou non? Eu teño un poemario que se chama Poemario dos Chícharos. Que dís? Na tua terra, Samuel, chamase chícharos ou ervillas? Nos chamamos chícharos. Chícharos. Nos chamamos chícharos. E teño un poemario, joder, que... O sea, bueno, xa empezamos ca promoción desde o principio, Tira aí, Samuel. Está para descargar no meu blog, que dizer, podes buscar, parar a París, WordPress, tal. Poemario dos Chícharos, tío. É especialmente bonito. O sea, mira que teño trapalladas mal feitas, tal, pero ese... especialmente bonito. Polo cal, entendo que che gustan, que non os apartes. Gustanme moitísimos chícharos, pásenme super divertidos. E a ti, Alberto, a pizza de chícharos como a levas? Non a traballei nunca, pero bueno, todo é probable. Non pecho portas. Sí. Nunca digas nunca. Si noutros formatos... Se si os hawaianos foron quen? De botarlle piña... É que total. Se fan desgracias como a pizza esta de pizza de espaguetis, pizza de patacas fritas e tal. Os chícharos, pareceme, joder, que poden estar aí. Fran, ti que eres de cerca de... Bueno, de Ferrol, tal. Conoces a pizza esta de lasaña que fan cerca de Ares? Hai un sitio que fan unha pizza de lasaña... En Miño, pode ser. Non en Miño. Pasando Redes. O sea, antes de Redes, por ali. Tío, non sei como se chama o sitio. Miño está clásico pizza Miño, ¿no? Que é de pizza pizzas Miño, enormes. Sí. Bueno, pizza Miño. Fai a rodas de Muiño, esa. A rodas estas, sí. Que de feito non chas levan a casa porque non es coñen a moto, tío. Que es buenísimo, tío. Que en las mismas son unha roda de trator. Necesita un puto coche fúnebre para... Un mototrasto. Aí sí que vai falta un mototrasto para levarlo. Bueno, entón, dito isto, praia ou montaña? Por lo que vexo, xa vou intuindo algo, Eu diría que montaña. Tío, son moi de fun sempre moi de praia, tío, pero estou facendo as pases e descubrindo a montaña, estou moi cada vez máis a tope, tío. Estás te volvendo un renejado da praia. Estou metido enamorando do Courel, tío, agora que cada vez que podo fago as campañas para ali, tío, é que eu hai unha cousa, aínda yo contaba outro día a un compañeiro. Vamos a ver.
A mí pásame unha cousa coa praia. Eu a praia son de sair da casa ás 6:30, 7 da tarde, chegar, chapuzarme, esperar a secar un pouquiño, enroscar a toalla e volver pa a casa. Non me gusta a praia, non me gusta este momento lagarto tirado na area ali a torrar, non? Home, unha resaquiña na praia aí vegetando tamén, eso... Uf, que va, que va. Joder, non, bueno, claro, non sei, porque a mí, por exemplo, unha cousa que me molaba sempre eran as pachanguiñas na praia, tío. As pachangas aí na orilla, en San Francisco, tío, era un rollo que, jo, eu sempre tiraba. Non quero dicir nada, pero neste paraíso de aquí detrás, isto está ao lado da miña casa, é a vista que hai dentro da miña casa, vale? De feito, eses dous arcos da vella son reais. Hostia, quero che dicir que non me quedara todavía con esos dos arcos. A foto está retocada noutros aspectos. O cartel non é ese. Pero nin temos un teleclub. Non sei se se ve o teleclub. Non se ve o teleclub. No Twitch non se ve. Pero bueno, a imaxe real ten un teleclub, un carteliño de teleclub. Eso tampouco existe na Lobeira. Pero ese paisaxe é real. Eu prefiro o monte. Eu quedo co monte. A ver, sei que está mal porque son de muros. Temos a mellor praia do mundo, que é a praia, sabes? Claro. Joder, todos todos temos a mellor praia do mundo. Non, Área Maior, sempre se di muros ese rollo de que Area Maior, esta é unha cosa que corría o rumor por muros, que era Area Maior saliu nunha revista de playas. Temos outro rumor así, eh? Bon, rumor entre as 5 mellores playas do mundo, nunha revista de playas, que é como, sabes... Unha revista de praias, pois debe existir unha revista de praias, tío. E que en Vigo tamén saiu que a praia de Cíes foi nomeada a mellor do mundo. Bueno, sí, pero iso é real, iso é real. Iso vino eu. Non como o dos de muros. O de muros debeu de ser nos 80, que eu non mercaba revistas de praias. Revistas de praias. Estaba Jara y Sedal e ao lado a revista de praias. Revista de praias. No quiosco. E de feito o número poñía revista de praias na que salen muros para captar aí xente de Galicia que... última das tópicas, das preguntas tópicas. Aldea, vila ou cidade? Todo preguntas profundísimas. Eu vila, tío. Eu vila, sí. Eu diría ou cidade ou aldea. Vila, pareceme un quero e non podo. Un quero e non podo non vai. Por encontrarte comigo, non, tío, desgraciado. Porque agora mesmo... Donde non este a Samuel, todo me vale. Porque digo eu, agora mesmo a onde estamos conectando? Ti onde estás? Estou na Coruña agora. Estou na Coruña. E Alberto, na Coruña tamén? Tamén. Recibimos ambos os dous aquí. E estando cerca, como non vos dá por facer un capítulo especial presencial? Ou está no... Témolo pendente. Eso está aí. O que pasa, claro, empezamos todo isto cando foi... Era para facelo. De feito, os primeiros pilotos, se podemos chamar, eran presenciais. Pero cando empezamos para lanzalo, saltou todo, volveu outro confinamiento. Joder, é que de feito o programa non era nin para salir en vídeo. O sea, estaba pensado para facerse en audio nada máis. E cando dixemos, bueno, pues vimos que podíamos gravar o podcast por Zoom. Vimos que gravaba vídeo, pues foi en plan de, joder, pues xa que a mesma, pues facémolo en vídeo, sacámoslo, sí, ¿sabes? Xa vai estar aí. Eu son dos que pensa que cantas máis plataformas abrangas, mellor. É dicir, eu penso así, o mellor o purista do podcasting non pensa así, o purista do YouTube non pensa así, e o purista do Twitch non pensa así, pero eu son de... A cantos máis sitios poida mandar a miña merda, máis posibilidades hai de que a vexa alguén que non a coñecía. Yes. E hoxe en día tamén os puristas é que non sei que pintan, claro, no mundo, lembro, non? En xeral. Eu lembro cando eu era folky con 17 anos. Os puristas anos. De nada, que non ten sentido. Que está dicindo que era folky. Cuidado que está dicindo que era folky. Vou contar un conto do avó. Porque aquí te despullitas entre vos de quen é o máis bello. O máis bello hoxe son eu. É papá. Pero de Canoer. De Canoer. Vale. Do 78. Entón. Ostras, vale. Entón. Non se chevotan, é moi elevado. O sea. Sí, sí. Claro, joder, elevado, son un tipo jovial. Son un tipo así. Pero, o rollo. Ese sexto cando... non foi nada jovial. ¿Eh? Non foi nada guai. El tío Frank quiere hacerse amigo de mis amigos. No, el señor Vance vestido de Jimbo ahí. Non molou, no moló. O rollo es que direi, no. Cando eu era folky, no meu primeiro festival folk, que foi o Festival Irmandiño de Moeche, vale, eu descubrín
a Xosé Manuel Budín. Hoxe fai canción ligera, pero por entón facía folk. Facía como son os folkis, tío? O seu Budín fabuloso... Ora fai la... No, é que agora fai pop, agora non fai música tradicional. O sea, non fai música folk, que non tradicional, eh? Tradicional, bueno, sí, os puristas son os do tradi. O sea, ahora vos vou contar o rollo é que eu coñecín Paralaia, que foi o seu primeiro disco onde se nace. Perdona, é que acaban de poñer no chat francándote vacuna. pues anda aí, Toño. Anda aí a cousa. Por certo, benvidos a todos os candades por aquí, a corte do director, Artai Ambroa e Jairo e Toño Muiños, benvidos todos ao directo de hoxe, a conversa de hoxe. Son o único que non ten chat, estou perdido. Por favor. Pero xa te imos poñendo o noso día. Cando digan algo de Alberto, Samuel, non lle digas. Perfecto. O rollo é que coñecín ali o disco del, o Paralaia este, ¿no? Donde se lanzou o Estrelato, unha rapaza por entón, que era recopiladora de música tradicional, que se chamaba Mercedes Peón. Que saía no lugar daquela, co pelo largo. Sí. Sí, se sale a tipa co seu pelo afeitado e fai música que xa quixeran moitos modernos facela, non? Ostras, tío, sí. Bueno, pois lembro que había críticas naquel festival que eu tiña 17 anos, había críticas de peña moi, moi tradi, moi de pandeireta e tamboril e todo isto, dicindo, hai que meterlle guitarra, hai que meterlle un baixo, meterlle unha batería. E dicías ti, pero é que realmente a fusión é o mellor. Para min, É o que penso. No puro non hai futuro. A ver, eso recorda tamén o tema deste mítico de Bob Dylan, ¿no? No festival de folk, ¿no? Que empezou a meter electrificación, aparece un tipo, non sei quen era, cun hacha, ¿no? Para cortar os cables da mesa de son. Mira onde acabou. Que teño aquí unha pregunta para ti, que pon, como biches, Samuel, que lle dera no seu día o Nobel de literatura a Bob Dylan? Joder, pues é volver... A ver, eu, xa te dixo, non son un gran seguidor de Bob Dylan nin nada, tío, pero que, por exemplo, esa crítica que hubo en aquel momento de, joder, están dando a agenda música un premio literario, joder, realmente é volver aos inicios, que a poesía nace da música, a lírica era para tu ser tocada, interpretada cunha lira, quero dicir, é volver ao camiño, non... Non me parecía tan escándalo, sabes? Quer dizer, estás aí dando un premio de literatura a alguén que fai literatura. Escándalo foi o Nobel da Paz a Obama, por exemplo, quer dicir. Eu que quería andar a Trump tamén. Que a hostia. Sí. Digo unha cousa. Entón, aclaremos. Por que nace o MBA Mal Podcast? Entendo que xa vos coñeciades, xa erades amigos, ou fostes compañeiros, ou por que naceu? O proxecto, ¿no? A idea. De onde veu? Veu tras unhas cañas ou despois dun partido solteiros casados? Eu que sei. Polos cartos. Nos facemos isto polos cartos. Non? Polos cartos. Total. Sí, polos, xa, sí. Para a subvención. Diría para meu subvención. Cuñado, diría meu cuñado, xa me omitaba. A ver, nos choíamos xuntos unha temporada sempre tiñamos o rollo de, joder, de compartíamos os rollos que nos molaban así de tema de comedia e de podcast que escoitábamos e toda a historia, e sempre estaba como un rum aí de, joder, temos que facer algo. Cando nos vimos un pouco máis liberados de tempo, por exemplo, para o meu caso, porque sempre estaba metido en historias de grupos e toda a historia, pois foi en plan de... Empezamos a pensar no rollo, a poñer ideas en común de por onde podíamos tirálo. Cañas mediante. Aí sí, cañas mediante, por supuesto. Pasaron cañas. Varias cañas, moitas cañas, de feito. Nada, tan sencillo como eso. O sea, tan sencillo e tan complicado, no fondo, porque foi en plan de ir poñendo ideas, de ver que formato se adaptaría moito mellor ao que tiñamos en mente de que podía estar ben, facer probas, fixemos varias probas antes incluso de lanzar o primeiro. Hai como, creo que hai 3 programas grabados. 3 ou 4, sí, sí. Sí, grabados previamente, escoitalos, ver que por aquí non... bueno, hubo así... antes tamén houve como unha serie, o sea, un brainstorming clásico, ata que atopamos como un territorio no que os dous pensamos que encaixábamos guai e tiñamos aí como un escenario guai do que poder tirar pois a cada un ton moi concreto e ter como unha serie de recursos aí bastante de man, como era este rollo do programa formativo, que xa temos a hostia de ferramentas aí
de man, ¿no? Claro, porque permitía che en plan que, de... Que a idea, tal como naceu, ¿no? Que eu coñecimos no cuarto programa, penso, ¿no? Despois, por un afán completista, pois vin o resto de programas, ¿no? E fun seguindo os programas... Poido ser dos poucos que veo os programas da semana todos os días pola mañá cando saían almorzando. Xa che digo, xa che digo. Ali estaba eu vendo o programa pola mañá e dicía, pues, por min, dixen eu, pa min, dixen, por min podían o facer todas as semanas. Por min. Pero claro, o mellor, sabes, o que prepara estas cousas non lle vai tanto o rollo de todo o tempo que levan esas cousas por detrás, ¿no? Que... No, de feito, facemos todas as semanas. Que no, quero dicir. Sí, sí, pero... Refírome, falo toda a semana, pero faz un programa por semana. Ah, dis. Ah, vale, dices toda a semana. Por min podían no facer toda a semana, luns, martes, mércoles, xoves, vale, diario, sábado, domingo, sin problema. É un formato que si me gusta, me agrada, é dicir, non vou negar, ¿no? Sempre me gustou dende o principio, gustoume eses cambios porque si que notei que houve moito ensaio, erro, ¿no? Moito imos probar isto. Pero coido que a vos non vos convenceu no momento que o fixestes, entón desbotaste delo e notase moito o rollo o pulido, ¿no? a nova imaxe da canle moito máis limpa, moito máis guai. Non sei, a min gustoume moito, Gustoume moito a evolución, ver esa evolución, ¿no? É moi guapo, nunha canle que empezase a pouco. De feito, teño certa envexa cara a MBA Mal Podcast porque tedes unha intro, cousa que a Lobeira Today aínda non ten. Non dou feito máis. Eso é obra deste señor, deste de don Alberto, que sí, bueno, sí. A chulada de intro, verdad, tío? Sí, sí. Que ten, por certo, que ten ese ordenador aí, como é, ofrecido a Santa Clara, aí, sí. Aquí está, este, o sea que... De momento... Sería un puntazo ahora que últimamente... sería un puntazo ahora que sacara a cámara y a mirara para el ordenador. Mira este, tal. Hostia, tío, que está sudando últimamente el ordenador para sacar el programa. Sí. Animaliño. Bueno, os anos pasan para todos. Pero sí que fomos... A ver, ainda se... Por ejemplo, eu sufro moito cos programas de unha vez que os volves a escoitar, de ver rollos que dirías, tíos, metín a pata aquí ou como... organizamos isto, por exemplo, as masterclass, que ao final é un formato que é bastante esclavo no sentido de presentamos un programa, ¿no? Bueno, cada programa vai dun tema que é totalmente random e despois traemos unha persona para masterclass, ¿no? Hai unhas seccións previas nosas de facemos 4 coñas, despois está masterclass. E ao final, a idea de marcar un tema random para un invitado que non ten que nada que ver con ese tema, ao final é moi esclavo para poder facer preguntas relevantes para esa persona. Claro. E ao final é tan alambicado sempre que ao final dificulta unha conversa normal como que podríamos ter de outra forma con esa persona para chegar ás mesmas conclusións, sabes? Ao final sempre estamos... Acaba a persona de darnos unha resposta, estamos tendo unha charleta e acabamos en plan de, bueno, volvendo aos xojos de mesa. Sí. O Risk pasa isto. Claro. Cando fostes alcalde... Que o rollo é que ao ser temático é a esclavitude do tema, ¿no? Sempre. Por iso isto é unha conversa, nin sequera unha entrevista. É dicir, aquí estamos como se estuviéramos... Prácticamente faltanos unha mesa redonda e se rin no chan. Sí. Pa ser unha conversa, ok, unha conversa como Deus manda. Fetén. ¿No? Pero o tema é... entón, xurde, pois, por qué? Cal foi... A chispa. Que facedes isto? A chispa que detonou, porque claro, sí, vale, xa tiña desa idea, xa estaba des a probar, pero por qué? Eu penso que tamén coincidiu con que a comedia entrou nas nosas vidas, entrou un pouco no panorama en xeral, sí. Como que está outra vez de moda máis que, sí, no, no es que nunca, ¿no? Entón... Igual non a percepción general... tan general, pero sí que no noso entorno sí que había bastante rollo de consumo de comedia, programas sobre comedia. E viades que non había, e que realmente non había algo así en galego. Non foi... foi máis unha... porque nos apetecía que unha ambición de dicir aquí hai un nicho
Sí. Sei que non estamos predicado co exemplo que claro, semana tras semana pero... que merda de resposta é isto? Isto non se pode cortar, Alberto, non hai pitido aquí. Caretas fuera, somos un encanto de persona. No, a verdade que non hubo, joder, é que se quixéramos facer algo que funcionase non faríamos isto, seguramente faríamos outro tipo de contido tal, pero isto foi sí. Un rollo máis de tamén de interese pola comedia. Nos estamos empezando a ir a, como público a micros abertos de comedia e toda a historia, e sí que nos apetecía ese rollo de joder, de probar un pouco os mecanismos tamén, para ir vendo un pouco como o que como funciona, é, o que non. O que distí, joder, sabes, que ao largo do tempo tamén vas aprendendo de dicir de... Sí. Realmente o que máis presta de crear contido é ir desenferruxando ideas, porque o propio contido vaiche dando máis ideas, vaiche dando máis ideas, chega un momento en que chegas a enfermidade xa de Fran, que teño este caneco aquí. Ostras. Con ideas escritas para vídeos, pero que nunca puedo decir. A primeira, M de mal. A segunda, masterclass de M de mal. Todas ideas así. Dicíanos aquí Gonzalo Mordo. Dicíanos, ese por qué, cómo hostias chegamos a este antro. Xa... Que tal, quero unha explicación de por que nos facedes isto semana tras semana. No, eu penso que é moi boa tática esa de bueno, isto é o peor que ides encontrar no internet hoxe, isto tal, o sea, eso de pecar de exceso de humildade, ¿no? Porque realmente vese un contido moi moi currado, é dicir, transgredistes sen querelo, transgredistes moitas normas non escritas do podcasting e da videocreación. Pode ser un dos primeiros programas de humor que vin con dous tipos, entendes? Con fondo virtual que non casaba ao principio, porque ao principio era sin fondo virtual, logo fondo virtual que non casaba e en plan, esto, o que salga, sabes? En plan, que dices, tío, que salga, sí, pero o traballo vese por detrás, é dicir, porque as ideas entendo que non fluen solas así, porque sí, algo hai escrito, algo. Algo hai. Cada vez menos, tamén porque nos sentíamos máis cómodos. A ver, básicamente, que me corrija Alberto, o tema foi sobre todo ir creando o ecosistema no que nos sentíamos cómodos. Quer dizer, ao principio traballábamos un pouco máis, as partes, cada un traballaba a súa parte, e notamos que non quedaba moi fresco, porque era unha persona escoitando a outra, basicamente, en plan, soltando a tal, tiña moi pouca marxen para entrar. Despois probamos ir ao pedo total, o sea, de chejar sin nada e improvisar, tamén desbarre, porque, decir, como non estuveras fresco nese momento, non che salía nada. Entón, bueno, fomos probando diferentes, sobre todo mecánicas, para chejar ao momento da grabación, e que poderan salir cousas. Non sempre pasa, e de feito, desas movidas nas que vas aprendendo de dicir, joder, vale, si te das conta, por exemplo, o último programa, o de Letras Gallegas, falámoslo outro día, non? Letras Galletas. No programa ese fixemos un torneo de letras de letras galegas. Cal era a mellor letra. Gañou unha letra, non digas cal. Non digamos cal. Si queres saber quen gañou, que vai a ver. Entón, facemos un torneo de letras, non? Estaba o Z contra o E, o O contra o R, non sei, eu me acordo como era. E claro, despois falámoslo, joder, ao final non nos permitiu meter tantas coñas, porque ao final estamos contrapoñendo os roles. Eu estou opoñendo argumentos a Alberto. Non? Entonces, para sumar comedia, para eu sumarme, se Alberto lanza unha coña, é máis difícil que eu me sume a eso e a enjada algo máis e chejemos outro sitio. Se estamos confrontados, sendo solo dous, é máis difícil crear comedia aí. Entón, son cousas que aprendes a posteriori por error, porque somos uns cazurros. Pero iso está ben, é dicir, isto é un pouco, a mí, lembrame, os comezos das canles, cando os vexo, cando non son canles xa cunha bagaxe de creación de contido, ¿no? Que só lles faltaba, pois, enchufar o cable, ¿no? Como pode ser, pois, o mellor Orgullo Galego, cousas así, ¿no? Que xa levan anos traballando e facendo cousas e tal. Pero cando é unha canle que empeza así, de cero, ¿no? que porque eu debo dicir que cando empecé a vervos non sabía quen era Samuel París, non sabía quen era Alberto Álvarez, sigo sen saber quen é Alberto Álvarez, logo preguntarei sobre iso. Moi incógnita, non te perdes nada. Entón, o rollo, o que debo dicir é que, claro, mola moito ver como as cousas van mellorando, ¿no? Como a peña pues, vai mellorando ese contido un pouquiño a pouco.
que é un pouco como dicía Jaime Altozano, no? As cousas hai nas que ir mellorando de a poucos e de unha en unha. Non se pode pretender pasar do primeiro vídeo, no caso da Lobeira Today, non sei se pasaxedes ver o primeiro vídeo da Lobeira Today, pero recomendo, é un vídeo moi ilustrativo, moi ilustrativo. Se vedes o primeiro vídeo, di moito do que ides a topar na Lobeira. El Jo da Cadela, pode ser o... Sí, non? O... Sí. Para botar unhas risas. Despois hai vídeos mal iluminados, hai vídeos en vertical, vídeos con un son pésimo, pero o que mola é ir vendo a evolución, non? Si ti ves un vídeo de agora e ves un vídeo do principio, que vexas unha evolución, que non vexas a mesma merda durante anos, non? Entón... É difícil, porque despois, sobre todo eso, o momento, hai que, por exemplo, o tema das masterclass, preparamos preguntas, non? Fiamos o tema, como comentábamos antes, fiamos o tema ca persona que entrevistamos. Bueno, que entrevistamos, bueno, sí, que entrevistamos. Joder, hai veces que, según a orden que collemos, complicamos o propio transcurso da entrevista, non? Que supongo que sean cosas que se estudian en algún tipo de carreira, tipo xornalismo e tal. Pero, por ejemplo, facemos a primeira pregunta, e xa é unha pregunta moi aberta, en negativo, en plan de, cal foi o teu peor momento no mundo da música? E xa a persona se para, ten que pensar en negativo de... Sudores fríos. Xa se nota que está contestando algo malo. Entón, xa a partir de aí xa tens que estar remontando toda a entrevista. E agora optamos máis por cousas en positivo e que sea de tipo test. Sí, antes era moito máis guionizado e agora é máis conversacional, como máis cercano a isto, ¿no? Realmente, eu penso que isto... A min, personalmente, o conversacional é o que me mola. Un toma e daca, ¿no? Que haxa que total. vos agora podades empezar e facerme preguntas a min tamén, que non hai problema, é dicir... Claro, non che vamos a facer ninguna pregunta de Fran. ¿No? Bueno, estamos bastante atados ao rollo do formato, ¿no? Porque ao final é un pouco a masterclass, ¿no? Pois xa entendes que hai unha persona que vai pois aportar máis que outras. Debo dicir que saeu antes así o rollo este tal, me quedou moi, moi, rime moito, acababa de soltar a un dos colegas cos que viaxo e tal, último colega cos que viaxo, quitei a máscara, tiven un aire gasmo, que como lle chaman a quitar a máscara, vale, tiven un aire gasmo no coche, abrín as 4 fiestras do coche, arranquei, puxen e beben al podcast Tortillas, hostia. E empezastes coa mellor tortilla do mundo. E debo dicir, esto saín de Ares, vale? E chegando á autopista dirección Ferrol, chegando a coller a autopista ali arriba en Fene, xa iba chorando. Xa iba chorando porque era "y tú más", era un "y tú más", "y tú más". Iso sí que é inventiva, iso non é guión. Eso foi de que ese día chejamos o programa cun juego en cada man. O sea, pero tal cual. Tiñamos a entrevista con Lorena Iglesias, xa tiñamos un pouco perfilada, pero non sabíamos como plantear a... Que sección íamos facer, porque un business model non tiña moito sentido, era demasiado concreto, o tal. E foi en plan, acordeime un típico xojo de botellón, que era o peor do mundo. E tamén a veces cando estamos, non sei se o hashtag Juan Beso. Bueno, o peor do mundo é basicamente como o que fixamos outro día, o mellor do mundo. O peor do mundo é dicir en plan de o peor do unha empresa, non? O peor do mundo é que che caje unha gaiota na cabeza, e di outro. Non, o peor do mundo é que che caje unha gaiota na cabeza e que o PP saque maioría absoluta. Non, o peor do mundo é ta. E ir sumándolle cousas, non? A ver, que aquí non hai pitido, ¿eh? Fíe, aquí non hai pitido. Como gaiota e tal. Non, dixo eso, a mí a lo que me parece negativo eso. Pero entendámonos, non? Bueno, imos saudando entonces, por aquí a Valea Vermella, que está por aquí, a Pau Bonfer, que estaba falando antes con a corte do director, estaba a Quecheira Papá tamén, que puxo serio Samuel e dixo depende, miros de fora de mapa, moito máis conversacional e funcional para o que fan. Frank quere que lle pregunté de ser en directa, di Pau Bonfer. Es que siempre quiero que me pregunten, nunca me preguntan. Hemos venido a hablar de nuestro libro. No, tenemos que preguntar de Twitch. Vamos a preguntar cosas que un formato, una plataforma que nos... Ya un bo. Bueno, para empezar, Fran, tenemos que preguntar cosas, es verdad. Sí. Primero,
Parabéns, 1000 suscriptores en YouTube. Ollo, es verdad. No dicen nada. Ahí está. Somos más chavales, lobeiristas que casi. Faltan los 182 lobeiristas para superar a Moeche en población. Ollo, ahí, Ahí o deixo, Xa tes moitas máis que Negueira de Muñiz, tamén. Ollo, onde vai? Ollo, cinco Negueiras. Quen vos ia dicir a vos, que antes que o business de Negueira de Muñiz iades estar en Twitch. Xa che digo. Vaya. Xa che digo, Eso está por pechar. Pero, joder, ahora co tema 2000 suscriptores, xa cumpres as condicións... No, compro unha. Ah, falta xa esposa das horas. Faltan as 4000 horas de reproducción anual que teño que... 1700. Viste ese rollo, perdona, porque salió a noticia, no sé si fue yo, bueno, a mí me echó como correo ese de YouTube, este rollo de a partir de ahora YouTube va a poner también publicidad de nas canles que no sean partners. Sí. O sea, hasta ahora nas canles que son cheiñas como a nos, non podían poner publicidad porque non cumplíamos as condiciones. Pero ahora sí, porque todos los vídeos les pertenecen. Ahora como todo, obviamente. Xa lles pertencían, Sí, está no seu disco duro ali en Palo Alto. Non enganaban a ninguén que os cartiños de Google iban para refrigerar todas esas granxas de servidores e de tal. Joder, claro, e o rollo foi que cando vin o rollo de chejaste xusto os 1000, xusto o día que din en plan de no, ahora vas a poder publicidad por todos lados. Yo sempre chejo tarde os sitios. Mira, cando decidín comezar no YouTube aos 2-3 meses, unha cousa así, foi cando cambiou a historia de que antes de que eu empezara no YouTube 2016, ti facías un vídeo viral e automáticamente se viralizabas un vídeo, non sei como medían, pero se pasabas de X miles de reproducións nun só vídeo, xa te convertías en partner. Que é pola razón que moitas canles como Vídeos Vos, como Telegaita, bueno, Telegaita sigueu moito tempo facendo bo contido, ¿no? Pero Telegaita, Paramo Pictures, todas as canes que vexades por riba de 10.000 en galego, foi porque viralizaron en algún momento. Brais contou algunha vez, ¿no? Que un vídeo del acabou en como se chamaba este? No, nunha páxina destas, na do Hitler Rosa, este, como se chama? A Cabronazi. En Cabronazi. Puxéronlle un vídeo del e viralizou e entón xa entrou tal. O que pasa que Brais coa Pola non pideu o partnership, porque daquela tiñas que solicitar. Solicitábalo, vale. Uh-huh. Entón, daquela... Ui a cerveza. Claro. Non quería metelo en audio. Entón, entón o rollo é que daquela viralizabas un vídeo, solicitabas e xa estaba. Eu teño a referencia das vellas de San Sadurniño, que tiñan unha horta en San Sadurniño, que fixeron o vídeo, o famoso vídeo da marihuana na horta. Sí. Ese vídeo da marihuana na horta. Ostras, vaya viralizara que saíra en todos os informativos, saíran en Buena Fuente, saíran en todos lados. E viralizara a todo punto de que YouTube lle tivera que pagar unha pasta a quen organizaba iso, ¿no? A teño unha horta que lles dera para mercar 3 micros de gravata destes. Uh-huh. Sabes, 3 micros, non malos, o sea, 3 micros medio vos, tal, para poñer os móviles e gravar con máis calidade e tal. É dicir, daquela estaba moi ben. Xusto cando empezo eu, que un dos primeiros vídeos que fixen fui falando con estas vellas e tal, empezo tal, non sei que, e os 2-3 meses cambian a política de YouTube e foi cando entrou o das 4.000 horas anuais e os 1.000 suscriptores. Suscriptor. Eu daquela tiña 180 pico. No 2000, finais do 2017 estou falando. E claro, e diste, bah, pues vaya merda, pues a isto non chejo na vida. Entón, empecé aí e tal, e despois, pues, eu lembraba que eu no 2003 xa editara vídeo, en plan, un portátil que mercara e tal, e tiña moito tempo, porque tiñan a manía de non facer exercicios da miña especialidade, eu son sonarista, entón, tiñan a manía de non sacar submarinos a navegar. Claro. Entón, eu non tiña tanto traballo. Entón, claro, por riba da agua xa os ves, non fai falta poñer sonar, xa os ves. A carreira de submarino, moi famoso, o meme da carreira de submarino, de que se ve o mar. Espectacular carreira de submarino, quedas aí mirando o vídeo 10-15 segundos, sabes, e dices, será cabrón, claro. O caso é que, bueno, tiña moito tempo e fixen varios vídeos que, de feito, algún está colgado na canle, non? Y no 2003, pero entre medias hubo una comunión de familia, alguien tiró un globo de auga,
fastidioume a cámara que tiña unha JVC mini DV destas, de cinta de mini DV. Vinche, no vídeo que tes con máis visualizacións no teu canal, creo que sales con esa cámara. Sí, sí, estás salgo grabando un cañón, o cañón antigo da fragata, sí. Bueno, pues, eu fajo de scouting, cuidado. Ai. Pois o rollo... É Samuel que fai iso. Non me lembro quen, non quero criminalizar a ninguén despois de tanto tempo, pero alguén fastidiou a miña cámara porque a tiña alguén na má e alguén tirou un globo de auga e volveu coa cámara e a cámara non encendía. Pues, Alberto, daste conta que sí lo recorda, Sí, sí, totalmente. El Fran más rencoroso está saliendo luz. Totalmente. Está saliendo. Por supuesto que recuerdo, porque pasa que no puedo decir quién fue. Pero, muy elegante por la tua parte. Pero, pero no íbamos a tirar preguntas en este momento tan delicado. No, pero, no me fagades eso. Por favor. O caso que alguien se cargó a cámara y visto que levas una desilusión y planteé todo. Si en aquel momento te hubiera seguido, 5 años después nacería YouTube, en 2008, eu subiría eses vídeos porque xa non eran tan peligrosos, de subir, de dicir, porque había moitas cousas de dentro dun barco de guerra que no momento que os gravei e que os fixen non se podían publicar. Claro. Sí. Pero no 2008 non podías publicar para onde estaba desapuntando, por exemplo, que si eso non podes publicar. Por exemplo, estamos apuntando aí para un mogollón de rollos que saen nese vídeo que no momento que se gravou non se podía publicar, ¿no? O sea, o que vexe ese vídeo no momento que se fixo ese vídeo, non se podía ver. É dicir, eu fixeno co permiso do xefe do barco e foi para a xente do barco. Nun primeiro momento, estreouse ese vídeo chegando a Ferrol dunha navegación o mesmo día que se estreou Matrix, pode ser. Ostras, competindo aí, No barco arrasamos, No barco arrasamos porque ninguén veu Matrix. Ollo aí, non sei, o mellor ten que ver que non había para ver Matrix no barco, pero bueno, cada un xa súas cartas, Totalmente. Non se consola que non quere, porque é o mismo que cando eu quedei terceiro nunha carreira de atletismo. Terceiro de tres, seguro, non? Ou terceiro de 4. Eu tiña como obxectivo adiantar yo que iba diante de mí. Quedaba terceiro e quedei terceiro. Non me matei moito máis tampouco. Pero bueno, o caso foi ese, non? Por non aburrir tampouco que nese momento plantei e por iso digo que sempre cheguei tarde, non? E agora volven a cambiar as cousas, pois ao mellor dentro dun mes asómbranos e din, non, agora 1500 suscriptores. E diré a Fran, bueno, pues nada, pues vamos a seguir. A ver, mañana. Estás falando con dous gañanes que se fixeron podcasterios youtubers cando o que había que facer era Twitch. Estaba aí. Sí, pero bueno, eu entrei moi tarde. Eu coido que tamén entrei tarde en Twitch, Despois falando cos que máis saben de Twitch, os que máis anos levan en Twitch, resulta que non foi tan tarde, pero eu tamén tiña esa sensación de que me estaba quedando atrás, Non, pero despois de Twitch foi 2020, que si non... Sí. Claro, pero en 2020 estaba aínda facendo directos en YouTube. É dicir, sabes, fixen de feito hai algún directo, da Lobeira. Ahora que xa levas un tempo, que tal Twitch? Esta xente que está no chat, entonces merece a pena vir aquí. Mira, a facer cousas? Pode ser a comunidade, a comunidade de Twitch en galego e a comunidade de pod galego poden ser as dúas mellores comunidades que me botei á cara na miña puta vida. Así, con esas palabras. Bravísimo. Crudo e real. É dicir, eu non vivira nada disto no YouTube e había quen podía facelo. Entón, chega un momento que diste, joder, se ninguén o está facendo, habrá que facelo. E é donde nace a idea da lista, ¿no? Iso que non fuche hippie vi aí. Non diste. Tío Ortigueira non fuche. Pode ser, claro. Di aquí a corte do director. Para Alberto, temos que ir retransmitindo un poquinho. Dalle. Iso é que non fuche hippie. Sí, pois pode ser que non fun hippie. Claro, é que eu, dademos conta que con 18 anos xa entrei a... Pero, por exemplo, o que distín, a ver, nos conocemos de cerca o tema de Podgalego, ¿no? Que só todo isto que se armou, o sea, Podgalego xa viña de antes, pero agora hai esa comunidade de podcasteiros que se apoian entre eles, comparten recursos... En palabras de Samuel París, a rapazada agora o que fai é podcast. No, a rapazada que non fai é un podcast. Que estamos todos os puriles aí, os boomers, facendo podcast. Pero dijo que...
que en YouTube logo non, o sea, había experiencia de youtubeiras, que a mí sempre foi unha cousa que me quedou moi lonxe porque tampouco adentrei moito. Sentínche falar algunha vez a ti dese rollo de que realmente vías que en cada edición de youtubeiras só había como 30, 40 canais que despois morrían moitos. No, que claro, había ese rollo. Non é que entraban e salida, non? A ver, non é que realmente morreran como tal. Hola, dos do rei, benvido. E o tema é que non é que morreran, pero sí que bueno, era morrer. Como dixera no seu momento Marcus, na conversa de Marcus Fernández, dixera que en moitos casos era como que nacía unha canle para crear contido para ese certame, que era episódico, non era anual, era entre tal data e tal data, creaban ese contido e despois deixaban de crear contido ata a nova entrega, ¿no? E daba pena porque realmente a min dábame pena, inicialmente dábame pena porque non coñecía moito máis gustame moito, como lle chamache outro día, o ecosistema, ¿no? O ecosistema audiovisual, eu non coñecía moito máis, quizáis polo tema de ter sido neofalante, ¿no? De vir. Eu non creo que sea por tema de neofalante ou non tal. Eu creo que tamén é un tema moi, moi jodido de indexación, ¿eh? De como ti chexas. Sí, total. Como buscas? Puntazo agora en Twitch, o tema, falaron cun tuicheiro que é a hostia, que tiña mogollón de... que era suscrito, o sea, que era... non era asociado, senón que era o seguinte paso, vale? Y Archiduque. Veñen de crear Archiduque de Twitch. Vamos a dizer así. Pois o rollo é que este tío ven de crear o Team Twitch en galego, onde todos os canles que se asocian aí están nese equipo. Entón, xa temos unha maneira, grazas a unha ferramenta de Twitch, de consultar todas as canles que transmiten en galego, que é un puntazo iso. Vale, que como, o sea, jerárquicamente é un sitio, unha lista na que se poden... É un equipo. É un equipo. Entón, todas as canles que aceptamos a oferta a entrar nese equipo, pois estamos en Twitch en galego. Vale. É que outro día viño os de Twitch en galego, en plan, que xente que queira facer cosas en galego, que sepa que está isto aquí. Vale, eu pensaba que era que abrían a canle para que calquera podese coller baixo... Imagínate que ti me pasas as claves de Aloveira Today, mañá non queres facer un directo, nos collemos aquí e dicimos, vale, pois na Aloveira mañá... No, hai unha posibilidade de facer hosting, ¿no? Entón, albergas a outra canle ou a outro equipo cando ti non estás transmitindo. Entón, se ti activas o hosting a unha canle ou a dúas ou a dez, cada vez que alguna de esas 10 canles transmita, pues está ahí. Cuando alguien entra en tu canle, vaya a topar ese contido hosteado por ti de otra canle. O tema de este es que mola mucho porque es un equipo que estás hosteando. Entonces, joder, qué técnica nos está quedando a conversa. Entonces, el tema es que... Es que de repente un tutorial de Twitch. Totalmente. Para los iletrados. Sí, de un iletrado de Twitch. Aquí, un bello que chegou tarde aquí á festa e dixo, mira, pois está tocando ben o do baixo. A ver, eu estou participando en Twitch antes que ver nada en Twitch. Eu non vin nada nunca en Twitch. Estou aquí, en plan... E aquí estou, Chavales. Chavales. Dele like. Unha cosa que falábamos antes de empezar a gravar, os que estades aí no chat, a poquinar, Aquí a poquinar. Así que van a comisión. Está xa, solo temos un suscriptor. Pasamos o peso, Perdona, Frank, estaba escutado. No, é que xa non sei nin que estaba contando. Ah, sí, que cando faz o host do equipo, o bon diso é que somos agora mesmo, vimos de pasar das 100 canles en activo, en Twitch en galego. Entón, 100 canles en activo, a pouco que mires e tal, sempre vas ter algunha retransmitindo. E é o guapo. Sabes? Que entrando na canle que entres, vexas o resto. E podes consultar as que están activas, que non, as que... Jo, está moi guai. A min, por iso digo que pode ser das mellores cousas que me pasou neste ano 2021 meterme en pod galego e meterme en Twitch en galego. Dende logo, por longo, vamos. Home, facer comunidade está guai, sí. Sí, é que mola moito. Ademais, sana, non... Non é a típica comunidade, sabes, que hai... Sobre todo, por exemplo, o tema de pod galego, creo que é un rollo moi positivo por moitos aspectos, pero sobre todo polo tema de que alguén que agora quera comezar a crear un podcast en galego,
vai ter algo no que vai aterrizar de pé nun sitio. Sabes, quer dizer, vai haber un sitio no que che van a coller, que che van a joder, a coller, enténdase tamén. Oxe, vai ser o xente, hai xente que vai empezar a velo e que ten moita máis experiencia, que ten contactos, que conecta. E que se tes calquera dúda, vas a ter xente que xa bateu con eses problemas que tes ti 50 veces e que che van a dicir, mira. E o mesmo idéntico pasa coa comunidade de Twitch en galego. Claro, é un pouco romper co minifundismo este que claro, temos, claro. Estar que parece, atomizados todos sempre para mil cousas. O malo disto é que moitas veces entendémonos como canles, ¿no? Eu ao principio pasábame, non imos engañar a ninguén. Pero sí que é certo que cando empezas nisto entendes o resto das canles como competencia. Algo que lle pasa aínda a día de hoxe a CRTVG con todo o que seña audiovisual, ¿no? Entón, sí que é certo que deberíamos deixar de entendernos como competencia e alimentarnos uns a outros, porque seríamos moi grandes de Dios. Joder, é que... Bueno, total, claro. A ver, claro, o noso espírito, por exemplo, en MBA Mal foi clarísimo nese sentido, desde o principio, de, a ver, quen está facendo algo aquí? Se tesemos redes entre nós, non, sabes, que ao final, o consumidor, por exemplo, no caso do podcast é moi, moi particular. Entendo que en Twitch tamén hai pode haber, sabes, un sesgo bastante bastante claro de tipo de público, sabes, podelo categorizar bastante fácil. No tema do podcast tamén é bastante claro. Joder, sabes, seguramente a xente que nos escoita nos escoita, que sei, non sei a que escoitará tampouco, che digo. A ver. Pero escoitará tamén, pasarase tamén a mellor por Café Derby ou pásase tamén por lo de Yoki, por la Bascova. O la Badcova, que se son xente que pasará por aí, tío, ao final o que falamos. Mesmo algún despistado buscará quen carallo é Rubén Lino e acabará topando poetarras. Entón, que, final... por exemplo, é unha loita que teño en calquera cousa na que estou metido, o tema de cando pensas en chejar a xente no sentido de ofrecerle a xente a posibilidad de conocerche, non é xa por ti, sino por eu como consumidor. Como consumidor que quero chejar a eso é chejar a posibilidade de conocelo. Non sei se me colledes por onde vou. Seguramente non. Sí, Samuel. Son moitas horas compartindo onda curta. No, quero dicir que non é cando todas as accións que podan facer tipo pod galego de tese rede, tipo poder estar, o que comentabas ti antes, estar presente no maior número de canles posibles, no sentido de poñerlle fácil a xente para toparche, xa non por ti de que che escoite, sino desde o punto de vista da persona que quere consumir ese contenido, de poñerlle fácil para chejar a ti. Sí. Sí. Sabes, quero dicir... Que é polo que non acabo de entender moitas prácticas de no, eu solo nesta plataforma, no, eu solo neste formato. Que dixi, ao final estás pechando portas que o mellor... Joder, non houve un momento, Samuel, e ti sabe lo que estivexe en unha banda e todo o rollo, non houve un momento en que despuntou YouTube como vídeos musicales. E todos os grupos de repente empezaron a sacar o seu tema co fondo da carátula do disco e pum, pa YouTube. Por qué? Porque todo o mundo estaba aí. Mira, por exemplo, co tema da música. Nos, por exemplo, cando o Terbo empezou, era o momento de Facebook e de Twitter. E non había estes problemas tantos de que o algoritmo non se silenciara tanto a nivel de alcance, ¿no? E o tema era intentar poñelo da forma máis sencilla a xente, sabes? Claro. De dicir de, vale, ahora mismo houve un momento no que funcionaba Grooveshark, que era a plataforma esta de audio que había na que se subía tal. Pues, poñelo aí, tío. Se está en SoundCloud, vamos a SoundCloud e subimos os temas. Se ao final é... reducir, joder, no a día de hoxe, cantos inputs temos de cousas de xente presentándonos as súas movidas. Claro. O tema é que haya menos número de clics entre o que ti estás facendo e a persona que quere chejar a escoitalo. Claro. É a razón pola que ao final esta conversa, é a razón pola que estas conversas rematan en YouTube, en iVoox, en Anchor e en Spotify. Por qué? Porque é que hai xente que o consume de xeito diferente. É dicir, eu hai moitas cousas. A vos mólame máis velo, porque sempre hai moito xogo co tema do fondo, no? con tal. Pero sí que é certo que hai podcast que eu non necesito ver. Sabes? Estou aí con eles. Sí. De feito, estuve dando unha volta esta semana. Foi a semana, porque eu vou por semanas. Entón, como volto camiñando todos os días do traballo, 8 kilómetros,
teño oriña e media, oriña 40, aí camiñando, vale? E veño cos meus podcasts. E hoxe larguelle tres tigres do futuro de a que cheira papá, uh-huh. Vale? Sí. E mólame moito. Podería velo en YouTube? Sí, podería velo, pero entón vou comendo vellas por Serrano. É dicir, se vou mirando, xa tes un problema, xa te vas levando xente por diante. Sí. Entón, eu, cada un consume as cousas dunha maneira diferente. Eu moitas veces acabo nunha rede social porque alguén me di, jo, valo subir a tal sitio? E diste, por que non? E xa non é pensando no consumo final de en que plataforma pasa isto, non? Xa é unha cuestión de formato, de que e que dá igual, non? Tamén co debate este de isto, as redes sociais nos están indo todas ao mesmo, eh? É dicir, apareceron as stories en Instagram, funcionaban, puxeronas sí. En Facebook, en Twitter, en non sei que. Os reels. Pero falabades de música, tamén co cine, non? Neste debate de series, cine, sí. Que se os Oscars non poden ir as pelis que están en Netflix porque non estiveron estradas en salas. É estúpido, claro. Que tontería. Como que esta en este encasillamiento en un formato ou nunha fórmula que sempre vai 10 anos por detrás do mundo. Entón, creo que vai ser unha guerra constante. Unha cosa que está preguntando... ¿Puedo sí, por supuesto, chat? Por supuesto. Pues, bueno, hai dúas cousas, ¿no? Si hai unha burbulla do contenido en internet en galego, ¿no? Que, por exemplo, chamaba a atención o tema de que Podgalego ahora mismo estaba con 100 podcasts en activo. Mm. ¿No? Que anunciaron, sí. Creo que foi no fai este lunes e tal. Sí. Ao final... todo isto depende das ganas que teña a xente de seguir e de como vaya. Seguramente, como cada verán, haberá un baixón. Oye. Eu penso que haberá un sí, pequeno baixón. Nos, por exemplo, estamos nos replanteando como vamos facer, que decir, o que vai ser, o que vamos facer, o que facemos nos, si vai ser seguindo MBM al podcast, si vamos facer outro tipo de historias. Porque, por exemplo, nos, sí que nos sentimos un pouco limitados polo propio formato que nos mesmos sí. Nos impuxemos. Sí. Quer dizer, sí que nos apetece, pues, a mellor ir probar outros rollos, ou poden ser podcast, poden ser vídeos, poden ser, non sabemos todavía o que pode ser, ¿no? Claro, é que, a ver, realmente pero... eu lembro cando comezaba, antes de comezar en YouTube, coido que todos comezamos igual, ¿no? Antes de comezar en algo, ti empezas consumindo ese algo. Igual que antes de comezar a beber, empezas consumindo, bueno, da igual. O caso é que cando ti comezas no YouTube, claro, ti empezas vendo moitos vídeos de YouTube. E eu lembro ver vídeos de un tal Majes en moto, non sei se coñecedes algo disso, pero había un tipo que facía motoblog, a mí molábame moito o rollo das motos, molame moito, de feito, teño vídeos e vídeos por editar de motos, pero non hai... Tampouco lleveis un porqué, porque non podendo a xente sair do país, tampouco é plan decirlle como facer un viaxe por Suiza, non? En moto. Entón, o tema é, que empecé vendo a este tío, e este tipo dicía que él sempre, sempre facía un parón en verano. Sempre paraba un mes ou un mes e medio. E eu ao principio dicía, pero parar un mes e medio, tal, non sei que. Pero sí que é certo que o ano pasado, por exemplo, despois da pandemia inicial, que foi unha barbaridade, no, que eu creei o ano pasado 109 vídeos, no ano pasado. Mi entón, mal. Chega un momento que te queimas, tío. E eu, a mediados de xuño, estaba... Tirei a toalla e ata outubro non subín a segunda lista. Fixen a primeira lista en maio con intención de facela cada mes. Pero é que ata outubro, ata o primeiro de outubro, non xuntei forzas para voltar a retomar a idea, que era unha idea chula, que era unha idea moi guapa. Pero non funquén. É dicir, a cabeza e os corpos teñen un límite. E este ano sí que me plantexei e dixen xullo que vou coller vacacións, van ser vacacións. É máis, eu cando fago vacacións desconecto que nin as noticias poño, eh? É dicir, cando digo non vou tocar o teléfono, non toco o teléfono. Está ali, tamén, encendido, que se chaman, pero listo. Home, que é normal, joder, somos personas. No. Chegando a conclusións super básicas. Bueno, somos personas, non somos... No, é que isto, ninguén dixo que fora a ser un programa de humor esta conversa, oxe. No. Mira, por ejemplo, otro rollo que comenta en el chat. De repente se está pillando pocos mandos aquí. Sí. Cuidado con Samuel. Es que está guay. Por ejemplo, lo que comenta de cómo es la consumidora de podcast. Por ejemplo, es muy diferente crear un contenido para podcast que si estás orientado para YouTube, que si estás orientado para redes sociales. Es decir, no es para podcast, o sea, un programa como Omnis.
O sea, que no vi un YouTube, pobre de él, pero que decir, es muy... Eu consumo, por ejemplo, programas de podcast de 3-4 horas. Pa, pomos sin problema. Un sí. Cuanto sufrimos, joder, os primeiros que había de Todopoderosos, que eran como de 4 horas y pico, disfrutado. Solo audio, sí. Disfrutado. Que decir, un tipo de... Todopoderosos é outro dos podcasts que teño o día. Porque logo hai podcast que tes o día e podcast que tiveche o día, pero xa no, podcast dos que te vas enterando agora. Entón, sí que é certo que é como modas, ¿no? É dicir, o mellor alguén que vía todos os vídeos da Lobeira Today hai un ano, hoxe está descabalgado e non ve ningún porque xa se fartou. Sí, sí. E é así, ¿no? No, pero borrachas, claro. Facémolo todos, claro. Facémolo todos, sí. Pero o rollo desto é... Eu non sei, non desanimarse, non pensar que vamos ser ibaianos aquí. É dicir, facer cousas... Os 3 céntimos con 8 que che van tocar desta historia. Sí. Final todos temos o noso chollo e isto facémoslo un pouco por pasalo ben, con xente, con colegas e tal, e veña. E xa está, non? Non hai que ter unhas ambicións loquísimas para fazer as movidas. Dinos aquí o tuiteiro que... Presento vos a tuiteiro, por certo, que está aquí. O noso paladín, o noso adaliz, cuidador das boas prácticas no chat, vale? El ainda non sabe ben como, pero pode banear a xente, pode votar a xente. Yeah. Ostras, non votes a Samuel e a Alberto. Paladín atafa, tío. Entón, está por aquí que é autónomo. Está facturando isto agora mesmo. Ten esa pena de ser autónomo, sabes? Podes meter isto en gastos agora mesmo, tío. Claro, pero é inmortal, porque os autónomos en España son inmortais. Oye. Fue autónoma temporada. Bueno, Alberto también tuvo este autónomo, ¿no? Sí. Todos pasamos por ahí, ¿eh? No... Tenía que pagar a puta renta una pasta de hostia por culpa de andar coqueteando ser autónomo. Pararme otro día de la última que llevan a hacer los autónomos, por tramos. Que esa es boa, pero bueno. Como aquí no falamos tampoco moito de esas cosas, vos a preguntar, como yo os pregunté, ¿por qué? Y este o es típico volantazo de MBA mal, ¿eh? Totalmente. Típico volantazo. Vou preguntar... Hogar dulce. Vou ir a segunda pregunta que tiña plantexada despois de como e o porqué. Vale, que de Samuel sei cousas. Porque de Samuel sei que foi baixista en Terbu, ¿no? En Terbutalina. Dixen o ben, Terbutalina. Sí. Tamén estiveche nunha que cantaba en inglés, Black Crowes, ou como era? The Blind Crowes. É poeta e é catedrático na Universidade da Vida, no máster do MBA Mal Podcast. Pero Alberto é moito máis reservado nos podcast, non dá tanta información, salvo o seu brillante humor con eses chistes que vamos, despois che farei unha pregunta sobre os chistes. Por favor. Pero, dispara. A que vos adicades? Cal é o que facedes cando non estades derrochando sapiencia no voso fabuloso máster? Ostras, en canto a profesión? Sí. Ou hobbies ou tal? No, profesión e hobbies. Xa que o que pregunta... Profesión, hai un dito no exército que o que pregunta montaguardia. Entón, por preguntar, as dúas. Vale. Erro de novato. Eu son programador agora. Digo un volantazo clásico de MBA mal na miña carreira. Coñeces o meme de soy programador, ¿no? Penso que sí, que te lo que coñeces. Sí. No chat tenche fichado, sabemos que vive solo e traballa nunha oficina. Vale, como 70% da peña da nosa idade. Sí, bueno, o de que vive solo sabíamolo por pinceladas. Sí, pode ser. Esa afición a... Pero a ver, eu son así na miña vida real, non é que sexa así no podcast, quero dicir. Eu son así. Sí. O outro día houve un story, foi un roubado, ¿no, Samuel? Ah, sí, cando estuvemos jodendo unha cerveza, salió un roubado da caña e tal, foi, pero un roubado absoluto, porque o ángulo era de roubado, de teño o teléfono como que estou contestando un tweet e tal. Sí. Pero o que ten porte. O sea, que traballas de programador. Sí, correcto. ¿Y a qué dedica tiempo libre?
No sabes informática. Dije que fas pádel ahora. Dije ahora do pádel. Estoy metido. Estás metido en un pádel durísimamente. ¿Tú sabes lo que dice el cuñado do pádel? O que digo, do pádel, quiero decir. Non... He usado primero. Lo que ¿Sabes lo que dime el cuñado do pádel? No. Que tenis para bajos. Para bajonetes. Hombre. Total, total. No es tenis para vagos. ¿Qué hizo xojar coa pared? É deporte para xente que non pode columbago, quero dicir. Para cincuentones e tal. Metíme no pádel pola empresa, montaron aí unha liga e dixen, venga, pois, pa diante. Eu fago de todo. Fago deporte, fago... Leo, cine, vou por aí, polo monte... La persona detrás de la risa, Alberto. A ver, Alberto, contanos. Sí, sí, sí. Contanos un pouco máis das túas intimidades. Vai, se me van a cerrona, isto é un interrogatorio. Que faz cando baixas a Vigo? A ver, vai, agora estás me cubatear, recordando en Ratones Colorados. Sí, sí. É un pouco de todo. Son un tipo... Foi a última vez que llorastes, Alberto? Hostia, no, pois... A última vez que dixe... A última vez que dixe, antes de entrar... A contestar. Eu non teño problema en contestar. Cal foi a última vez que dixe? Sí. Que dixe de dicir, de non poder así parar. De non poder parar. É que teño poucas desas, Por iso. Teño poucas desas. De no, es que está con mi hijo en programa de comedia, non pode. Con mi hijo non hai marxe para risa. Claro. Creo que son así rollo risueño, pero de ataque de risa non teño moita historia. Non sabría decir, Non sabría decir. Xa vos lo dixen. Xa vos lo dixen. A última vez de risa, de decir chorar, de ter que secar os ollos, a mellor tortilla. Recomendo que pasade a ver ese programa de MB Mal Tortilla. Además, sen presentación, que onte fixen o repaso de todos os programas ata o número... Ata o primeiro con carátula amarela, vale, que foi onde empezaste a facer esas entradillas chulas, e no de tortilla columpiáchete, Samuel. Teño que decir que te columpiache, non fixeche presentación de Alberto, non lle chamache nada, non lle dixeche que era non lle dixeche que era a tortilla de Betanzos das startup. É que ese tocoulle de... Claro, que temos un rollo de que un programa empeza claro, un, outro programa arranca que outro. Sí, sí, e creo sí. Que nese tocaba Alberto, non foi o de... Un poquinho máis claro. Seco, Alberto, na presentación. Sí. Totalmente. Como una despedida, como la súa clásica despedida. De... Chispo, sí. Como una presentación, es como una vida. Falando, espera, falando de programas, una cosa. Sí. Teníamos una cosa en mente, o más este señor. Hostia. Tenemos que hablar contigo. A ver, a semana pasada propusimos una cosa en no programa. No sé si de esta gente nos exige, pero bueno, nos voy haciendo, ¿vale? Sí, dale. Si a gente nos exige, propuxemos que a xente votase entre os dous temas para facer o seguinte programa da seguinte semana. Sí. Que a xente escollese entre bodas e demo. A nos votaron os primeiros bodas, e o teu comentario se chegou cando xa tiñamos decidido o rollo. Sí. Eu puxen demo. Sí. Entón, ahora que estamos aquí, sentímonos un pouco en deuda contigo. Entón, o que nos propuxemos foi, dentro deste rollo de facer programas así, que sempre intentamos forzar un pouco o formato, porque sempre estamos co rollo de pues, o programa dos ovnis, ¿no? Un programa en negativo, de poñemos sí. As partes que non se graban. Pareceu moi brillante. O programa semanal, gracias. O programa semanal, con sabes, que fora un día da semana. Bueno, fomos probando cousas. Pensamos en facer o primer podcast grabado noutra canle da historia. Quer dizer, estábamos pensando en grabar o programa agora mesmo. Pues dale. Foi unha cosa que nos propuxemos, pero queríamos che dar o margen para escoller o tema do programa, que sería vai ser, o sea, se o facemos, despois isto descargaremoslo como sea, sería o programa da semana que ven. Pois, pues, vale. E o tema cal? O tema cal, non sei, o disti, o que diga esta xente, non sei, o que diga a xente no chat. O que diga a xente no chat. Bueno, xa che dixo, xa che anticipo que ti vas a ser a masterclass, Ti vas vale. A estar a masterclass. Vale. Estaría feo tamén. Estaría feo. O fondo xa o teño. Non é, a ver, non é o bar de karaoke de Rubén Lino, pero oye. Nos pensamos, está corporativo. Nos pensamos por un lado o do demo, tamén pensamos como temos contigo moito o tema de temos que facer unha churrascada de toda a historia. Churrasco. Tamén pensamos que a mí podía ser un churrasco. Me vea mal churrasco. Churrasco. Ese apuntei mo eu así nun comentario. Por eso. Dixen, cando teñades que facer o me va mal churrasco, aí estou eu. Entonces podría ser. Están proponiendo verbenas en el chat, pero verbenas tenemos firmado para dentro de dos semanas. Hostia, spoiler. Tenemos firmado para dentro de dos semanas. E hoy adianto. Bueno, todo está exclusivo, Alberto. ¿De qué correíño mandamos esta mañana?
Hostia, dale, dale. Un correo que le mandamos. El lugar, el momento. Que le mandamos a Don Jacome, que le mandamos en plan de. A ver si. Viña pensando hoy. Porque nos mandamos siempre, mira. Justo viña un podcast, tal, si quieres desvir. Justo viña escoitando o Tigre do Futuro de A que cheira papá, no que falaban de dos alcaldes. Os alcaldes frontman, ¿no? Estes alcaldes que son os reis da banda, ¿no? Que, tipo sí. Abel Caballero, tal, non sei que. E non sei por qué, dime ti por qué, saleu Jácome, ¿no? E puxeron un corte, o corte de Jácome, que di, tenemos unha provincia con 4 denominaciones de origen e agora en la comida nos hemos bebido comida... dos botellas, de las cuales una me la he bebido yo. O sea, un crack, o Nacho. En todo caso, é que dixen eu, cando carallo, porque claro, tedes aí eses oviños de Pascua, que a mí me molan moito, ¿no? Isto de analizar as cousas e tal. Iba vos preguntar, unha das preguntas iba a ser, quen vai ser primeiro no MMA Mal Podcast? Jácome, Otegi ou a outra, Álvarez? O Cayetana. Mira, a Otegi xa mandamos correos a Bildu directamente. Mandámoslle polo Instagram, que claro, o Instagram non sei se entrará a mitad do conto. Mandámoslle, vas á página web del e ten como un correo, claro, era de cando estaba na, no, con cárcel o tipo. En plan, o correo é como frialnardotegui@hotmail.com, como un rollo así. Mandámoslle ali tamén, nada, xa resposta. Igual temos que empezar a mover fíos de tal. Ahora, claro, que Cayetana non a tocamos aínda. Solo a seguimos en YouTube, porque claro. Cayetana abriu o canal de YouTube, claro, foi cando se marchou, sí. E abriu o canal de YouTube para como, rollo así, che, a ver, pola, razón, pola pasta tamén, porque se quedaba fora montamos... do PP e había que compensar. Sí. Foi que armou unha mesma semana que nos abrimos o canal, o sea, foi en plan sí, de... Que nos gustaría facer un día a gráfica de ver como... Podese facer, porque eu teño a vosa gráfica, teño punteada dende que empezastes. Entón, esa gráfica existe. Unha línea recta. No, esa gráfica existe. Dicirvos que estou preparando, de feito, teño feito xa, unha carreira de datos destas, sabes? Estas carreiras de datos que hai. Donde fomos que guai, que guai. Pois, co primeiro ano da lista das 50 do YouTube, pois todas as canles que entraron, as 50 primeiras, ¿no? Obviamente. Mm. O que sí que o mellor que fago é quitar as dúas máis grandes, que son para Mo Pictures e Vídeos Vos, e deixar as seguintes para que se vexa máis movimento por abaixo. Que nos fomos nota de corte uns cuantos meses, fomos en plan de 50. Sí, sí, sí. O que pasa que despois xa chegamos ao acordo aquel, sabes, que lles mandabades un lacón a meus primos e xa miramos de facer a historia ben. Muy bueno. Muy bueno, los primos en plan de, bueno, a ver, ¿cantos numeriños ten MMA al podcast que os podamos sumar? Que podo dar esto un poco más. Estas cosas son as que tiran por terra. Unha boa idea. Ostras, tío. Pues que, facemos o MMA al churrasco ahora. Pues comenzamos, ¿qué decides? Facemos arranco el churrasco ahí. No presento, facémoslo con... Bueno, comentalo por ahí. Esto no está grabando, ¿eh? Isto leva un cacho grabando, o sea, sí. Mira, damoslle, eu presento, Alberto di o tema, isto despois cortámolo, non penso. Vamos a facer como facemos nós sempre. Sí. Agora presentamos o programa, o primeiro programa que va estar gravado dentro do programa. Damos paso a masterclass, xa facemos as preguntiñas, facemos un programa estándar, Vale, imos facer primeiro a promo da persoa que nos cedeu Zoom, sí. Porque estamos facendo esta conversa por Zoom e como ve, xa levamos unha hora 10, e isto non se cortou. E grazas, sí, no, é que o tempo voa, É que falando, o tempo vai pasando. Agora vou desconectar o vídeo e ides ver a cara de Nelly Barcia, que ten unha empresa que se chama Hábitos Saludables, e nos aquí mamando cerveza. O caso é que ten unha empresa e deixounos, pois, é boa amiga, é a presi do Biela Chaveta, que é o club de ciclismo no que estou, aínda que, como se notará en algúns vídeos, hai tempo que non pedaleo. Entón, teño a bici pinchada. Entón, vou desconectar o vídeo, a ver que pasa, a ver si sae ben. Vou mirar aquí. Aí a tedes. Aí está. Nelly Barcia, que ten unha empresa que se chama Nelly Barcia Hábitos Saludables, e cedeunos o uso
Hábitos saludables, chicos. Oh, mira, disclaimer, que non temos nada que ver con esta claro, persona. Por los EVN, digo. O que teño que ver son eu e son un piltrafas. Pero bueno, o caso é que sí. Grazas a ela, pois estamos aquí facendo esta conversa que dure o que dure. Se si non queredes acabar como nós, falade con Nelly. Ese o... Entón, damoslle a esa masterclass. O que sí, pido vos no chat que entredes ou fagades o que fagades, ou mellor sale algún AU ou algo, pero como estamos grabando o Zoom e no Zoom non vai entrar nada disto... O que entre. Por favor, que entre, canto máis mellor. Que comentade claro. Poñed aí publicidade o que queirades, do vosso negocio. Se tendes aí Aluminios Paco ou José, vos poñede. Sí. Para este. Vos poñede o que queirades, tío. Que entra todo, tío, publicidad. Imagínate publicidad de Apple, de repente. Alguien subiendo ese carro malísimo. Sí. Veña, grabámoslo rápido, Fran, en noche. Nada, sin fallo. Benvidas e benvidos a NDA Mal Podcast. Un podcast que non é un podcast. É un programa formativo de posgrado, porque sentimos disírvolo. Que si tendes un título na Universidade da Vida, necesitades este puto máster. NDA Mal Podcast, o programa hoxe, o programa especial Cangrejo Ermitaño, o programa especial Caballo de Troya, o programa especial Huevo Kinder con Fran da Lobeira e don Alberto Álvarez. Que pasa, Samu? Que pasa, chavales? Moi boas. Que tal? Bueno, que no, primeira experiencia grabando nunha cale que non nos pertence, sabes? Isto como chejar a mesa posta e ainda por riba sacar ti un tupper e poñer a comida arriba da mesa, Ocupando con K. Paja todo isto. Está pajando a luz este señor e nos estamos aquí a gravar. De que vamos a falar hoxe, Alberto? Bella, soltémolo. Hoxe imos falar dun temazo que reservamos para esta ocasión. Churrasco. Churrasco, tío. Isto debíamos ya Fran, Debíamos ya Fran o churrasco. Claro. Churrasco. Que non vais facer... O churrasco, o churrasco pode ser de moitas cousas, non? Pero de calso des máis vos. Eu son de... fun sempre de porco, pero estou me sumando a ternera rapidísimamente últimamente. Porco. Estou cabaljando, Eu porco con criollo, además. Porco criollo. Porco liscos, con criollo. E liscos. Ahí está. Que outro día falei dos liscos a un tipo de Vigo e non sabía o que eran. Ollo aí, Eu sí que sei, pero pola miña boa que era de Samos. Sí que traballaba bastante o rollo... O rollo liscos, empanada... Hai empanada de liscos por aí? Empanada non a traballar. Eu sou un xerro de panadeiros, hai empanada de que sei. Está boísimo, tío, empanada de liscos, tío, é unha maravilla, tío. Masterclass. Non a vistes vir, tío. Dios, vai al giro aí. Masterclass, oxe, co lujazo enorme contar con nós... Con Fran da Lobeira, experto churrasqueiro onde os haxa. Bueno, é certo. Bueno, como xa presentamos antes, é un pouco extraño agora dicir en plan de Fran certo, da Lobeira. É certo, a mí de sempre molou moi churrasco. Benvido, bueno, oxe, ves para falar de tema churrasco. Alberto, algunha pregunta para este señor? A ver, últimamente sí que estamos tirando un pouco o churrasco. É un tema moi guai, porque ven asociado a xuntarse con xente, con colegas, facer unha comilona, quedar ben guai. Pero cando sae mal, é unha puta desgracia. Sí. Tes algunha experiencia mala co churrasco? Con churrasco precisamente, no. Eu teño unha experiencia con cuns espaguetis radiativos. Que corren por ese nome, bueno. Espaguetis radiativos. Pero que fixaste? Pues mira, fixen, resulta que eu son un cociñillas, a mí molame moito cociñar e tal. Fastes como... ácido clorhídrico. No, con... la lía parda. La parda. No, é mellor que iso. Resulta que fixen un, sabes os que, a la diábola, ¿no? A salsa diábola esta. Sí, que sí. Que é como unha, realmente como unha boloñesa, pero con picante. Pois Fran da Lobeira botoulle tres guindillas dende o momento cero do rehogado. É dicir, coa cebola en cru, foron tres guindillas a... Para que solten ben aí. Estuveron, pois, casi unha hora rehogando aí e mallando, claro, despois non había que non tragar iso. Aquí este señor Maseo somos moi picanteros, somos... Claro, muy... claro, non había que non tragar, non tragaban eles, eu cominos, sudando como unha prea, pero cominos, claro. Pero claro, eles non son tanto de picante e non vexas, espaguetis radioactivos e tal, pero con churrasco, o que me dá moita rabia do churrasco é que cando...
Sobre todo cando faz liscos, tío, que empezan a soltar a grasa e o típico que se que empeza a arder, ¿no? A haber lume. Pero para iso están os trucos do avó Fran, que é ter sal fina a má e botarlle sal fina a brasa e apaga a chama. Pues aí o temos, chavales. Masterclass de Fran. Moitas gracias, Fran. Vémonos na próxima. Vale, ahora hacemos despedida. Ahora grabamos a despedida. Esto, aquí, vale, aquí habría un corte y ahora hacemos despedida. No es que editamos estas cosas. Alberto, despedimos esto. Por supuesto. Tremenda masterclass de Fran. Tremenda masterclass. Tremenda masterclass, chavales. No sabéis el lujazo que tenemos aquí de invitados que vos traemos. Nada más. Suscribidos a esto. Despedímoslo ya. Hasta el próximo programa. Es la primera vez que despedímonos convidado aquí al lado. ¿No? Convidado un poco extraño. De cuerpo presente. De cuerpo presente. Pero después puedes blurrear, puedes venir y pisar. Sí, sí, sí. Por supuesto. Pero hasta aquí llegamos. Chipú. Ya está. Ahí está. Un programa. Acabades de ver a grabación de un programa de MBA Mal Podcast. ¿Qué más candes fan eso? A nuestra mayor victoria creo que es incluir la palabra mal no nome. Que danos licencia para hacer cualquiera. Quiero decir, puedes hacer esto. Sí. No se nos cae la cara vergüenza. Quiero decir. No. Pero no hemos pasado en algún momento a vos, como me te han pasado a mí, ¿no? De largar este irónico youtuber. Samuel, el youtuber. Alberto. Anda haciendo tonterías en internet. No hemos pasado. Eso pasa. Pero dices que no lo alargaran a nos o que claro, no claro, no, que vos lo dijeran a vos. Sí. A mí llegaron muy bien. Nadie nos ve, joder. Sí. Nadie nos contempla como youtubers. Bueno, debo decir, o mejor vos no te des. Suscribidevos a nuestro canal, chavales. Sí, suscribidevos. O mejor vos no te des esa percepción, ¿no? De direi, ¿no? Esa percepción dos datos y todo esto, ¿no? Pero debo decir que o normal, nun alcalde é que é o que lle está pasando a Lobeira, vale? O orgánico é que si tes 1000 suscriptores vexan os teus vídeos 100 persoas, máis ou menos. Sí. E debo dicir que prácticamente todos os vosos vídeos pasan ou chegan ou pasan dos 100 e non tedes 1000 suscriptores. É dicir, entón estamos falando de que un tanto por cento moi alto de xente da que vos sigue ve os vosos vídeos. É dicir, a mí molaríame a min, como Fran da Lobeira, molaríame que o seguimento da Lobeira fora así. O sea, bueno, entendo que unha porcentaxe que irá baixando co tempo, non? Igual agora, que éramos pouco. Non somos como UPyD. Hai moita xente que non sabe que lle gusta e me va mal todavía. Claro. Aparte, despois xogades moito, xogades co que xogaba o Ricky Fernández, ou non me acordo, o de El Hombre Despechado. Non sei se vos acordades da canción. Que o tipo puxo ser Ricky, de nome artístico, porque así poñían os seus discos cerca dos de Ricky Martin. ¡Ostras! ¡Qué jugón! Entón, vos tedes o xogo aí do MBA, NBA e tal, a xente que se equivoca e tal, como é. Eso é unha cosa que... NBA está moi preto. Sí. A moita xente que busca fails da NBA, para ver se nos, en plan, poñen MBA, tío, Sí, señor, tío. Porque como naceu? O nome como naceu? Por certo, Samuel, ainda non me dixechen que traballas, Enterrador freelance. ¿Qué dices? Sí. Tanatopractor, sí. ¿Anato? No, tanatopractor. Sí, en plan de no... Nun, ¿cómo se llama? Inventando... No te sé que estoy inventando porque, en plan, ¿cómo se llama? No, trabajo en marketing. ¿Marketing, sí. Y puede ser que de ahí veña no, digo, no, es que ahora... Es así que ahora... te Fran desaprobando claramente a profesión de Samuel. No, es que estaba reencauzando todas las miñas preguntas, porque yo estaba convencido de que había algo de mestre de galego o algo en ti. No, fixe en filoloxía galega, sí. Pero cando acabé a carreira non había oposición. Había moita saída cando acabaste a carreira, por lo que ves. Nada, cando acabé non salían opos desde fai non sei canto tempo. Nada, busqué mi vida por otro lado. Fishing hispánica, fishing jaleja, falta de una, fishing dudas. Sí. Hostia, macho. No sabes cuánto te admiro, Por poder alimentarme. Entonces, a día de hoy. Admírate por ter estudiado dos filologías a falta de una. Ya me parece complicado una, para canto más dos. Y otra por la reinvención, o sea, por lo rollo de decir, pues no atopo disto, pues refago.
No, a mí, pero é unha cousa que sempre me deu moito medo. Salíme bastante natural porque, joder, levaba redes no grupo, en outros proxectos, sempre estaba metido en redes. Entonces a partir de aí estaba bastante familiarizado, a pouco que salió unha oportunidade de, na empresa esta de salir, bueno, tamén estuve como freelance unha temporada. Foi salindo oportunidade na máis, quero dicir, tampouco é como pexei un giro a miña vida, quero dicir. Pode no fondo ser, traballo con palabras, escribir, non. Pode ser dese traballo que saia o nome do podcast, MBA Mal, ou surdiu noutro tipo de batalla de ideas. No, foi outro tipo de batalla de ideas, pero a ver, sí que estábamos un pouco con ese rollo de o de MBA Mal, sí que viña un pouco do tema dos triunfadores, estes vídeos de YouTube de sí. ¿Queres tener éxito, no sé qué? Toda esta historia explique. De yo he trabajado para Obama como traductor. ¿Quieres trabajar solo 5 horas al día y vivir el resto del tiempo? Los traffickers y todo eso. Así que había un poco ese rollo de que estaba ahí, del discurso de, joder, os de, ¿cómo se llaman, Alberto? Os de Power MBA. Power MBA, este rollo de la, claro, fue un nacimiento paralelo, como, creo como que Netflix. Sí, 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 sí. Sí, está también ahí o Romo Alfons, también ahí a tope. Este rollo, sí, de triunfadores, de es muy fácil, no sé qué, y si no lo haces sí. Es porque no quieres. Es muy fácil porque tengo 138.000 seguidores detrás, claro. Y el 10% de 138.000 son 13.800, ¿entendes? A mal que o faga, paso das 10.000 visualizaciones en cada vídeo por mes. No está mal, ¿eh? No está mal. Entonces, bueno, pues vi un poco de ahí, pero eso, no... Tampoco, Alberto, non lembro que cousas barallamos antes de MBA Mal. De que non fose mal. Eu creo que foi aí bastante... Hubo un rollo que se barallou bastante, que era sabotear el ponche, chamarlle o rollo sí, de sabotear el ponche. Foi o único, porque o resto foi charleta así bastante superficial. O de sabotear el ponche, escoitei-volo en algún momento no último capítulo, pode ser. Puede ser. En varios, sí, seguramente. Sí, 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 sí. Es una muletilla. Es una muletilla recurrente en nuestras conversas, sí, sí. Sí, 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 sí. Como concepto, molanos bastante. Sabotear sí, sí, sí. El ponche. Han sabotado el ponche. Tranquilo, chicos, llamaremos a nuestros padres. Hay muchos referentes, los Simpson. Pero no sé, o sea, surgió un poco de eso. De sobre todo, queríamos buscar un universo que nos dese. Que nos dese claves, digamos, para construir todo, ¿sabes? En plan de qué referencia podemos coller sobre que se pueda construir todo programa, ¿sabes? Toda dialéctica. Entonces, como empezamos a pensar en el mundo de MBA, todo esto de economía, esta trucha, tal, entonces nos salía en plan, modelo de negocio, hostia, pues esta sección podría ir sobre esto. O si somos un MBA, tal, pues podemos hacer tutorías, podemos hacer claustros. Claro. Daba como distintos sitios por los que puedes tirar, falar cosas con la gente que no se gía o que no, que tal, pues referirte a ellos como alumnos. Claro, donde ti dicías antes que para moitas cousas o formato limita, para outras dache moitas muletillas xa coñecidas que son moi útiles sacadas de contexto, é dicir, chamarlle alumno totalmente. En vez de suscriptor a un tal, ¿no? Pues sí, da moito. É que un rollo que é bastante parodiable tamén, entón. Sí, sí. Bueno, pero é dicir que un caramelo que estaba aí, ese rollo de facer parodia de traffickers, como joder. E aparte de eso, por exemplo, queremos probar un programa no primer trimestre, foi o primeiro que fixemos, de que en vez de ser nós falando, que fose máis concurso. Pues en vez de chamar o concurso, é un exame. Xa era, foi cando viñeron o Rubén Lino máis Pauliña. E xa acollemos e orientamos como un exame, xa planteamos neses términos. Ou cando queremos chamar a piña de outros podcasts que facíamos o tema dos claustros, non? En plan de, bueno, pues non é máis que falar con xente de outros podcasts, pero xa chamamos como claustro e así xa nos orienta tamén o contido, digamos, a... Vamos facer unha revisión da situación. Non sei, realmente dache pé. E cando non tens a que asirte, en plan de, estou piando un camiño, sempre encontras un algo que jarrarte de... Mira unha cousa, Alberto. Dígame. Os que... Estes que estuveron da Juan Carlos III, este que estuveron agora estudando o tema da AstraZeneca, si sí ou si non se podía mezclar e todo o rollo tal, sí. Sabes se teñen previsto alguna cousa cos chistes que faz? No portas. Hostia. Eso vaya, no chile, eso no chile. Vaya remazo, ¿eh? Teñen algo previsto de para, sabes, facelo mirar algo, non sei, mirar a creo a repercusión, que non... a repercusión de la toma de la pastilla. Que va, algo. Que va. Quédame paliativos.
paliativos he de deixarme ir. Para donde vaya, iré. Estamos en un tiempo que no está preparado para los chistes de Alberto todavía. No, dentro pero debo decir que... Visitarán, será en plan de... Debo decir que son vos. Aquí o noso tuiteiro bueno, é moito de ese tipo de humor. É moito de ese joder. Tipo de chistes. Celebro moitísimo. Humor del absurdo, que pode ser dos humores que máis mola. A mí, por lo menos. Y... A ver, no me metades a mí con a merda de chistes que soltei no podcast. Porque Dios me libre. Pero bueno, vaya, que agradecidísimo. Falábamos antes do tema de que vivindo os dous como vivides, ¿no? Como estades os dous na Coruña, que non estiverades nunca xuntos aínda, ¿no? Non virtualmente, non no podcast. O podcast aínda non é presencial dos dous. Chegará, uh-huh. Chegará. Sí, chegará o posgrado a ter unha aula. Sí. O tema é ver un pouco onde facemos, se facemos unha casa ou na miña. Quero dicir, en plan de... Haberá que ver un pouco onde facemos. Pero sí, no, eso está falado. O tema é que antes de facelo, ahora temos o formato que xa vai rodado de... Sabes, o poñeme aquí no meu ordenador, el no seu, poñer 4 cachivaches e botamos a rodar. Uh-huh. E o día que fajamos presencial... Tenemos que ver cómo grabamos eso. Habrá que perder o mellor unha ou dúas horas plantexando todo. Que agora mismo non temos. Sí, tamén facer varias probas, porque eu estou, o sea, facelo telemático resta por unha parte, pero tamén suma por outra. Entón, sí. Habrá como que reentrenar, non sei. Pois... Sí, refacer o claro. Plantexamento físico, ¿no? do formato. Claro. Están dicindo no chat que o fajamos na túa, pero é que eu non sei que vou encontrar. Na súa, que o fagan na súa. Na miña. Eu non sei o que vou encontrar na de Alberto, quero dicir, aí a saber o que hai, tío. Diversión a rauda. Ojalá abro a porta equivocada e Alberto ten que liquidarme ali para que non... que non salga dali, tío. A ver, da AstraZeneca xa o fixen, bien. Esta pregunta é recurrente, porque esta pregunta xa... Sodes tontos, imagínate. No, ahora. Hombre, no. Vos sodes tontos, ¿verdad? Oh, isto, a Lobeira Today pretende ser unha cousa entrañable, bonita, sabes? Amable. Eso sei. Non pretendo faltarme coa peña, ¿eh? Estou dicindo o que merecemos. O de antes dos chistes foi dende o jiji jaja, como di Samuel, ¿eh? Eu tomino como un piropo. Por suposto. É como o test que tomar, non? Vireime moi arriba, porque dixeche, vai a remazo, pero non foi un remazo, ni moito menos. Entón, se agora mesmo chegara Doc Brown, vale? Que, por certo, hai un vídeo polo YouTube que vi outro día que me molou tela. Se chegara Doc Brown, que a día de hoxe chegaría nun Tesla, vale? Chegaría nun Tesla para viaxar no tempo. Doc Brown, eu non sei de quen estás falando. Regreso ao futuro, Samuel. Ah, Doc. Vale. Doc Brown. Vale, sí, vale. Doc Brown. Doc. Que un ver, marrón. Que imagínate que chega un Tesla maqueado como o antigo DeLorean, vale, aí. Chega diante da vosa casa e di vos o tipo, Tomás Chávez, dentro de 2 horas quero aquí. A donde iríades vale. E con quen perderíades o tempo que perderades? Porque obviamente, se é unha máquina do tempo, entregádesllelo 2 horas despois, pero podedes ir vivir a outro lado. Totalmente. Entonces, eu creo que non chegaría de volta. Ese Tesla non chegaría de volta. Que le devuelva el qué? Sí. A onde iríamos? Con quen? A onde iríamos xuntos? Cada un. E con quen perderíades o tempo que perderades? É dicir, sí, con quen pasaríamos o tempo? Normalmente fago a pregunta con 3-2 horas para viaxar atrás no tempo ou diante no tempo, que a quen visitarías, ¿no? Pero explayádevos. Bueno, que solo 2 horas é máis curioso. De los creadores de La Mejor Tortilla comeza o viaxe no tempo en Tesla. A ver, eu non podería escoller outra persona que non fose Samuel. Xa te jodes, ¿no? Solo tienes chico escoller, tío. Eu sudando aquí pensando en plan para onde iría, tío. Pero en serio, iríades vos a visitar a vos mesmos? No, hombre. A nos mesmos non. Eu iría con Samuel a visitar movidas por aí. Que podemos ir? Pero o interesante desta pregunta é que movidas irías a visitar? Podíamos ir a ver a Biblioteca de Alejandría. Mira, que te parece, Alberto? Hostia. Podíamos poñer un rollo ali, sabes, que fose de MB Amal, cos capítulos e tal, pues, cando encontraron algo do tempo, que flipara a peña. Podes ter como un equipo de escribanos
transcribiendo os capítulos o... Na escola de traductores de Toledo. Sí, sabes, en plan, de poñelo nun momento así da historia, meter no medio da Ilíada, meter un capítulo que fose de... Ahí está. De media mal, en plan de... Claro. Ostras, tío, este entón, tío. Sería volver o momento actual e nos ser, pois, Jesucristo. Por exemplo. ¿No? Porque crearíase unha tradición escrita e oral... Dentro de pues 2000 años nacerá un podcast. Claro. Sí, ahora vamos. Galicia. Ahora vamos. En vez de misas serían masterclasses. Claro. ¿No? Bienvenidos, bienvenidas. Sí, ahora es cuando nos vamos volando. Tremenda homilía. Ahora es cuando nos vamos a volar la cabeza, ¿no? Y resulta que, claro, cuando volveres. Si facedes ese cambio, non volveríades á mesma liña temporal. Claro, aí está. Ah, pero se junto de Alberto chegaríamos como os mesías directamente. Total. ¿Sabes? A pouco. Joder, a pouco que seas un mesías, malo será que non chegue unha subvención de algo, que dices que non cobres. Así, ¿no? Sí, sí, Pantocrator. Sería Pantocrator mal. Sí, un mesías ahí. Que funcionario clase A, por lo menos. Será un, por lo menos. Un sí, mesías bueno. Será algo, no sé, tío. Pasa dos 10.000 en 14 pagas. Por eso. Tranquilamente. Nos quedaría una pensión guapa. Sí, y ya si entramos, no poder, no poder de mesías de convertir panes en peces y convertir agua en viño, hoyo ahí, ¿eh? Hoyo ahí, que tenemos denominación de origen ahí en Galicia, ¿eh? Para ir practicando. Estaría guay también, se foses o rey Midas, en vez de ouro, ¿qué sustancia escollerías para transformar todo o que toques neso? ¿Sabes o qué quiero decir? Pero que eso ten una revolta por detrás. Sí. No puedes tocar nada... Claro, descartando ese poder, la parte mala. Claro, ese poder molaría telo a voluntad. O sea, a voluntad, sí. Cuando ti quixeras. Claro, claro. Si claro, eu claro. Pudiera tocar o que quixera... Como eu quixera, eu pediría o desexo do chiste. Donde cada vez que meter a mano no bolsillo, no peto, sacar un billete de 50 euros. Meter a mano no peto, guay. Billete de 50 pavos. E o chiste vai, sigue, ¿no? E pide unha polla insaciable. E deulle unha galiña que non paraba de comer. Esto non nos abrojaba, le va a quedar un pito. Claro, isto aquí podemos decir porque aparte as horas que son xa son as 10, ¿eh? Non dixo por dicir, cando facemos un chiste así que non entra, metemos un pitido. Pois isto vai ir a Spotify, se a Spotify lle molesta que mo quite. Sabes, tampouco. Ah, no, por favor. Tampouco, a verdade é que poñer un explícit. Joder, Alberto, ti en que transformarías logo? Porque lanza esa pregunta, pero esconde. Totalmente, ¿qué? Pero non tiña nada aí. En Lendoiro. Transformar todo en Lendoiros. En Lendoiros. En Lendoiros, tío. ¿Sabes? En plan de. Capa padiña esta que tenía aquí por aquí detrás, tío. ¿Sabes? En plan de... Por aquí detrás o por aquí diante. Que... bueno, sí, que era Capicúa de papada. Sí. Sí. Pero quiero decir que joder, ¿sabes? Que crea una situación muy favorable en un momento, después vengo a resaca muy jodida, ¿no? De que casi. Ya, sí. Pero, joder. Pues... Yo creo que escollería algo de comer, ¿eh? Día aquí de jijijaja, transformar todo en pizza. Uy. Me gusta. Ahí lo dejo. Ahí con Alberto Das, con Alberto Das. ¿Qué pizza? Porque aquí igual hay pelea, cuidado. Que aquí, no. Que Alberto es un crack de comer pizzas de estas de estrambóticas, de estas de Domino's, de estas pizzas que le va... Sin renunciar a las pizzas de verdad. Bueno, entonces teníamos a respuesta de Samuel. Bueno, muchas gracias a... ¿Escuitaste eso o lobo? No, porque Samuel non ten o sonido posto do directo. E Rosaiz, que acaba de facerse lobeirista, entón saíu ese monicreque que son eu, hombre, cara de santo. Aí estamos. Ahí facendo tal. Pues temos sí, temos unha ou un lobeirista novo, ou une. O importe son 120 euros. Abonar en cómodos plazos. Sí, a después, concretar con Frank. Después pasamos a Iván. De aquí a que paremos. Claro, no, si sí, después ya mañamos fuera de cámara, ya mañamos os 3 céntimos de pico que vos tocan. Claro, digo que aquí Samuel mollouse y dixo a Biblioteca de Alexandría, pero de Alberto sabemos que iría por ahí con Samuel a ver movidas. A ver, ¿dónde iría con Samuel? Mira, una máquina pues... do tempo, tío, que pensou ben.
O sea, é dicir... É que a mí xa me condicionou, Alberto, co tema de que iría con mi hijo, que, joder, claro, sabes... Ti xa che... Claro, dixa che, va, pois pues a biblioteca... É que claro, teño que ir con él, claro. Mal. No, a facer o mal, no. A ver, claro, eu tirei polo rollo corporativo, ¿no? Xa que estamos aquí como, como tándem... Pues, non quixeste sentar no plano personal. Claro. A ver, eu, por exemplo, claro. Dixe a Alejandría, pero iría, joder, pues, a xunta xente que xa non está, para darles un abrazo a cada un. Eso sería lo que faría realmente. Si vamos en serio, sería lo que faría, ¿sabes? Eu iría a Alemania nazi para... A ver a xente que xa non está a darlle un abrazo. Chegaría, chegaría de repente un DeLorean do aire por encima do outro. Alberto tamén iría a xente que xa non está en plan de, a SSS, Alberto. Plan, bueno, pouco vos queda. Iría a aprender como se fai xabón ben. Non sei. Iría a Palo Alto con Samuel para tomar nota de Facebook. E montábamos Facebook nós, tío. Efectivamente. De que se cocían eses garaxes. Pero ahí. De montar Facebook, tío, habería que montar cara libro. Chamarlle por fin que se chamase cara libro. O naming de Facebook, ojito, que é duro, Que o sea, cara libro, ojito, tío. Cara libro. Pero cantas veces se dixo de cara libro? De que nace Facebook? O chistiño de cara libro. E non callou, Non houve un, un Facebook en galego que fixero de cara libro, sabes? Igual que se fixo Chío e rechou Chío. Sabes? Non houve ninguén que... Aí estuvo guai, por exemplo, o caso de Chuza, tío. Aí, por exemplo, de Menéame, do agregador de noticias tal, que se fixera Chuza en galego, tío, estaba moi ben traído a, sabes, a televisión, digamos, do formato. Sí, a idiosincrasia. Aí o deixo. Un momento. Que canle de YouTube vos sorprendeu no último mes, nos últimos dous meses? Díxoche que esto o que estou vendo últimamente. Que estás vendo últimamente? Sorpréndeme. Desde a semana pasada, bueno, hai un par de canales. Unha que me pasaron os compañeros de Chollo que se chama Capricornio TV, que non lle recomenda a nadie que a vexa eso. Nadie entredes en ese canal porque son un foso. Pero ahora estou vendo dous tipos de vídeos. Un que, joder, que non sei como é, tive que buscar o nome do canal, pois que despacho xo despois para poñer tal, que un sitio de Inglaterra no que hubo unha crecida do río, e son simplemente os coches pasando co río cheo, sabes? En plan, e vendo como os coches intentan pasar polo río, a mitad pois joden o motor, os que pasan que jodan o motor, está moi divertido. E de aí din o salto a Cars versus Potholes, o sea, coches contra fochancas. Eso é en serio, eso é un nichazo. Son cámaras fijas grabando coches chejando por unha fochanca, pum, jodendo os baixos dos coches. Eso é para ver. Bueno, había un proxecto parecido, coido que fora en Compostela, o de Apadriña unha fochanca, ¿no? Apadriña fochanca, sí, cando estaba nos invitado de xogos de mesa. Estaba o Chanquiño. Sí. Pues aí estou dando duro a... E a ti, Alberto? Eu non son consumidor así de YouTube deste estilo, a verdade. Descojonas, outro. É que Alberto ten ordenador. Non sabemos como ten ordenador, tío. Paso... Fíxeme moita gracia o de seguro que desconfías da auja do grifo. É que Alberto... A ver, eu utilizo YouTube para ver programas ou así... Digamos, productos xa establecidos como, vale, é isto, tal. Sí, a nivel formativo, máis que lúdico. Non, lúdico, pero, a ver, estou bastante sí, a tope interese... co Late Night de Nacho Vigalondo, Los Felices 20. É o que vexo así máis... A ver, por exemplo, un que vemos mogollón é La Ruina, que é un rollo que sí que comentamos entre os... La Ruina, claro, eu digamos que vexo programas. Non vexo vídeos de caídas ou de cousas. Por exemplo, sí que estuvemos unha temporada bastante a tope, que foi un punto así de nexo tal, cando víamos Comedia Perpetua, que chamaban antes... Como chamaban antes? Fibetalanda. Fibetalanda, que votaban en Fibeta Podcast. Na canle que, bueno, hai máis podcast, hai diferentes programas e tal. Sí que foi un programa que papamos bastante ao principio de todo, así que se nota que foi un... Que nos empezou a entrar o picorcito de facer así cousiñas. Aí sí que pode ser onde naceu a magia. Se o M vean mal. Bueno, era Oveira Today tamén. Era Oveira Today tamén. No, imposible. No, creo, coido,
coido que pode haber moi pouca xente, e mirad o que digo, pode haber moi pouca xente que vise todos os vídeos de Aloveira Today enteiros. Joder, pero si nos non vimos os nosos enteiros. Non vi ningún enteiro noso, Ningún. Bueno, eu os meus vinos todos moitas veces. Todos, E cando digo todos, menos as conversas que as vexo o xustiño, pero mínimo unha vez na edición cae. A conversa inteira, bueno, claro, para ver que non teña fallos, que tal. Que non deixou unha historia polo medio. Claro. Que sepas, Fran, que se pode facer sen velo enteiro, ¿no? Sí, sí, sí. E mesmo si o reproductor tamén, o sea, o programa de edición tamén permite pasalo rápido, sabes? En plan, vaya. Para ver que non se vai o audio ni nada, sabes, tampouco. A pensasteis como foi cambiando a luz de Alberto, que agora Alberto está como sí, está unha puta penumbra, sí. Foi cambiando. Porque que estabas aproveitando unha fiestra logo. Claro, estou aquí. Claro, estou aquí xa. Cerro agora... a cortina directamente e poño o foco. Podemos poñer despois, Alberto, despois podíamos facer un montaje desto, pero a cámara rápida que se vexe como te vas. É que agora parece que estou maliño, ¿no? Un time lapse. Sí, sí, sí. Iba a decir que vas a presentar as túas reivindicacións así para o teu país, en plan de queremos a independencia de sí, sí, sí. Fuera las tropas. Iba a decir eu porque eu son moi fago moita minería, vale? Cando atopo unha canle, cando atopei a MB Amal Podcast, non parei de ver os programas ata que vin pues, Samuel París, vale, moi bien, Samuel París, busquei Samuel París en redes, e cal é a miña sorpresa que atopo a canle persoal de Samuel París. Con esa fumada de nova poesía bella que fixeches, e ocorreuseme esta pregunta, ¿no? Si MB Amal fose un estilo literario, ¿qué estilo literario sería? Oh, fuck. Autoayuda. Pero no, que no hay lugar a dudas, tío. Seríamos... Na FNAC seríamos ese recuncho con colorines. Sí, sí. Las gafas de la felicidad y todo esto, ¿no? ¿Cómo arruinar su vida en dos horas? Sería algo así, sí. Ostras, tío. Outra cousa que se ve moito, ¿no? No contido que xerades é que sí que é certo que aínda que colgades os vídeos en YouTube, o tema é que sale non perdedes de vista o voso ser podcast, ¿no? Temos novo loveirista, Xan Guindán. Benvido á comunidade de loveiristas no Twitch. Coido que debemos de andar preto dos 150. Xa debemos de andar preto 250. Clink, clink. Fixo claro. Rudito. É que non nos enteramos do rudito, claro. Clink. Se cada un 250 dese un euro... Carallo. Facíamos aquí un Lola Flores aquí volando, Yo solo pido una peseta de cada español. Decía outro día a neta, no Land Rover, decía que a súa avoa que foi a primeira que fixo un crowdfunding. Joder, pues tal cual, sí. Qué crack. Siempre dijo eso, tío. Yo quisiera tener un millón de amigos y cada uno me dará un euro, tío. Eso está. Un euriño. Es que, ¿qué le supongo a cada amigo de un millón de amigos? ¿Entiendes? Yo tengo... No sé si tengo 2.000 o 2.000 y pico en Facebook. ¿Qué le supongo un euro a cada uno? Un euro, nada. Nada. Y mira, pero, Fran, contra o vicio de pedir está a virtud de non dar. Dicío sempre miñana. Dicío sempre miñana. Digo, que non perdedes nunca o vosso ser podcast, ¿no? O vosso rollo de ser podcast. Entón, cales son, aínda que algúns xa se infiren, ¿no? Polos invitados da canle, cales son os vosos podcast de cabeceira? Ostras. E temos novo loveirista que é Serafín Pazos. Benvido á comunidade loveirista en Twitch. Dios te bendiga, Serafín. Esto non para. Sí. Podcast de referencia, pues euro, por ejemplo, a ver, que ostras. Al final é o que falamos. Claro, quitados que saen no vosso programa, ¿no? Que entendo que tedes moi bon rollo con Té con Gotas e con Jockey de Barcova e tal. A ver, eu, por exemplo, reconozo o tema de que cuando sufrimos Martín, a ver, eu como deportivista, sabes, é un programa que me flipa, que es ir de xa de seu. E ahora estou bastante a tope con Aquí Estamos, que é un programa dos rapaces cataláns, que estuvo no Letras Galletas, un deles. Ollo que temos a profa por aquí, Vamos a cuidar un pouquiño o galego a partir de agora,
Uy. Chegou a profa e imos... Bueno, imos profa, non sería máis correcto boa noite, que boas noites. Eso non é un calco do castelán, a profa. Vamos a debatir aquí. Te den conta que son de Vigo, eh? Cuidado, Alberto. Pido. Alberto poñendo excusa. Por certo, falando... Ahora que falamos de Vigo, que problema sí. hai? Que problema hai? Xa saco o tema, Alberto. Xa, para que non se nos olvide. Que teño aquí ¿Qué problema hay, no me vea mal podcast, coa cidade departamental? Con Ferrol. Ostras. A cidade gris, a cidade do Arsenal. A pregunta é que lle pasa a Ferrol coa vida. Sí, ¿por qué se opón a vida, Ferrol? Quere decir, sí, todo o que sai de Ferrol opónse a vida. ¿Qué vos pasou en Ferrol? No, pues nada, eso se siente genial. Joder. Sí, pero está guay. Eu estive unha vez 20 minutos na miña vida en Ferrol. ¿Sabíades? Aguantando respiración. Estou aquí xojando. Mira, fago un podcast conversacional mentras deslío o cable dos cascos que me está puteando. Eu non sei se levantarme para encender a luz, porque estou me preocupando pola miña saúde vendo o meu ton de pel, ¿no? Na pantalla. Sí, levanta. Iba a dicir unha cousa. Vos sabíades... Bueno, espero que veña Alberto, porque así yo conto a Alberto tamén. Ti sabías... Ahí estamos. Vos sabíades que eu enterei mai pouco, escoitando, mandoume... Teño uns amigos que lles mola moito a Rosa dos Ventos, vale? La Rosa dos Vientos. A Onda Cero, non? Sí. Teño un colega que durme as fins de semana co programa. Justo ya moito, o sea, durme con él, ¿sabes? Durme, refírome. forma... Deítase, pono e escoito enteiro e tal. E mandaronme o corte dun momentiño que falan de... Bueno, falan dun tipo que non me sale ahora o nome, pero que foi o... Joder, como se chama o director de A Noite dos Mortos Vivintes? Joder, o Romero. George A. Sí, Romero. Sí. George A. Romero, ben, sí. Pues resulta que George A. Romero é un nacín en Neda, ¿vale? Eu nacín na vila de Neda, que está a 8 km de Ferrol. Pasa que meu pai valorou máis unha mariscada que ir ao rexistro e rexistráronme por defecto no hospital en Ferrol. Entón, son ferrolano, efecto papéis, pero efecto corazón non son de Ferrol. Entón, non me doen esas pedras de contra os ferrolanos. Sí, non te estes aludido. Non me dou por aludido, non? Eu non son ferrolano. O caso é que... resulta que George A. Romero naceu en Neda, tío. O sea, a familia, o avó de George A. Romero naceu en Neda. E foi emigrado a Cuba. En Cuba tivo o pai de George A. Romero. E logo viaxaron a Nova York. Vale? A Estados Unidos. Resulta... La gran manzana. Claro, resulta que de Estados Unidos o avó de George A. Romero volveu pa aquí. E fixeron a Casa Romero en Ferrol. Sabedes onde está? Ni idea. Porque vichedela seguro que a vichedes mil veces. Estuvechedes algunha vez está diante... Está aperto a Super 8. Estuvechedes algunha vez diante do Teatro Jofre en Ferrol? Ou entre Correos... Creo que Ferrol solo fun a Super 8. Correos, entre Correos, está entre Correos, o Arsenal e o Teatro Jofre, nesa plaza que hai. Pois si te pos de espaldas a Correos mirando o Teatro Jofre, a man dereita, en 45 grados, a casa que fai esquina, blanca, indiana, moi así, moi de época, non? É a Casa Romero, que foi un ultra, foi unha megatenda que montaron aí unhas irmás do avó de George A. Romero. Joder. Un líder. Jorgito, para o avó. Que guai. Hostia, tío. Como vos quedades? Do creador do de toda a cultura zombi, tío. Sí. Conste que de Ferrol tiñamos algo en mente aí preparado para Ferrol para resarcir un pouco todo isto, pero non sei se vai salir agora neste trimestre ou cando vai salir, pero bueno, hai un proxecto por aí sobre Ferrol. No temario teria que haber un MBA mal Ferrol. Hai unha idea por aí algo, con algo de Ferrol. Algo a ver, pero, algo a ver. Veces mental. Igual é a nosa producción máis... O noso proxecto máis personal. O proxecto máis personal e máis exigente, sí. Sí. De feito, falouse de ir hasta Ferrol para facelo, o sea, decir, Vaya. Bueno, dito isto, pasando de puntillas, dito isto, teño que comentar aquí unha cousa que tiña os vosos vídeos máis exitosos, curiosamente, non sei se o sabíades, pero si ordeades os vídeos por máis bueno, sí. Non sei como lle chaman ahora, pero laicazos, os máis laicazos, Cataluña, bueno, non creo que son Cataluña,
Neste orde, nesta orde. Cataluña, España, resacas, Galicia e golpes de Estado. Eso... É que é unha lectura de actualidade perfecta. Tal cual, sí, ¿no? Tal cual. Temos que pasar o MBA mal Ceuta, xa temos. E xa estaría, sí. Eu creo que xa estaría o ano. A ver, igual hai que agarrar un espera que jode chinchos non empeza a subir un pouco, eh? Claro, igual hai que agarrar un pouquiño, sabes, a que pase todo isto, pero eu coido que nun futuro trimestre meter un MBA mal COVID ou un MBA mal, sabes, AstraZeneca, aí está, e aí o deixo, eh? Vacunas, no, MBA vacunas. Sí, sí, un tema delicado, ¿eh? Un tema delicado. Eu non sei canto tempo ten que pasar ata que se poida facer, sabes, un programa sobre isto. Sen non ter... Sin ser cantante, sí. Claro. Molou-me moito. En San Sadurniño hai un proxecto que se chama Fálame de San Sadurniño, que está moi guai. É unha web que ten máis de 1500 vídeos. Bueno, vídeos ou fotos faladas que empezaron, ¿no? Que son fotos de época explicadas polo que está na foto ou polo que sacou a foto ou por alguén que participou nesa foto. Que guai, sí, sí. Está moi guai. Entón, ti escoitas o audio e ves a foto e vas vendo a foto e fíxaste no que che vai describindo da foto. Apunta ese formato, Alberto. Este pode ser unha idea millonaria. Pois... Seña boli na man, eh? Pois resulta que hai unha señora moi maior que ten cento e pico anos xa e gravoulle a neta desa señora gravoulle un vídeo da señora falando de cando foi a gripe do 18. Hostia. Ojo aí, eh? De que a xente despois do 18, no 1920 algo, aínda seguían co medo, ninguén iba aos enterros, todo o rollo, o sea, flipante, o detalle. E a tipa dicindo, o sea, coas limitacións obvias da idade, ¿no? Pero contando toda a historia, e é flipante ver ese tipo de contido, ver como se pasou unha pandemia xa daquela e como non aprendimos nada. Claro, que eu creo que temos que pasar, pero igual, o sea, anos ata ter unha perspectiva razonable para poder falar do tema así como Dios manda. Despois, a ver, como de todo na vida, ¿no? Pero bueno, con isto da gripe do 18 tamén hubo moita xente que xa pasara, exigía que a excusa de non podo ir ao enterro que está a gripe. Sí. O sea, moita xente que se sumaba a eso de hai que ir a apañar o millo, non sei que, hai que ir a axúdasme na matanza. Esta gripe. Moita xente que despois, habería moito bajoneta, habería moito bajoneta moito que se sumaba aí un pouco, claro. Claro, sí, sí, eso vai pasar aquí. Igual que desta volta houve ao revés, ¿no? Houve moita xente que co gallo de no, teño que ir facer a compra, no, teño que ir non sei que. Eu, a primeira vez que cheguei a facer a compra, despois de 15 días, ao Gadis, cando veo a Nacha o carrito, dixo, pero mira, pero isto é para ti só ou é para toda a veciñanza, no? E dixo, no, é para mi só, tal. Coido que pasara de 200 euros de compra. Ostras, pues un carro, pero o monte, un carro do Gadis ou o monte, vale? Sí, sí, sí. E dime, que aquí hai xente que ven 4 veces, no? Hai clientes, o sea, que veñen 4 veces no día. E claro, eso é o triste, ¿no? Que a peña coido que non chegou de todo a tomarlo en serio. Pero bueno. Sí, joder, porque aparte, por ejemplo, as Molen Beer xa veñen en packs de 24. Quero decir que xa non tens que volver tú a cerveciña, xa non tens que ir todos bueno, os días. Claro, moito tens que beber para baixar 4 veces no día. E se vives na Lobeira, que xa che ven o da bodega, o camioneto, sabes? E che deixas as caixas ali retornables, que despois cando volve xa é un cambio, xa é un tuya mía, toma, pum, xeta, carretera. Déxame 1009, non levo 1009 de retornable, levo de botellín. Bah, pues dá igual, deixa de botellín, dá lo mismo. Hoste, tío, o futuro, eh? La buena sí, vida, sí, joder. No, a ver, é que o rural é o que ten. O rural non sabemos valorar, pero é así. Unha pa Alberto. E xa imos rematando, se queredes, eh? Si non vos vedes con forzas de batir yo récord a profa, tampouco pasa sí, nada, eh? É para pensar, porque ¿sabes? A cerveza está empezando a facer o seu efecto, teño que ir a... teño que facer unha visita un señor aí. Vamos a ver, poderíamos equiparar, mira o que che vou dicir, Alberto. Poderíamos equiparar botarlle gaseosa a un crianza, vale, con botarlle un whisky de 25 anos a unha peza de contesa. A ver, eu teño aquí que dicir unha cousa. Colle de boli e papel, por favor. Non, a ver, falando
O que comentamos antes de que os puristas son o puto peor, nesto tamén. Se tes un whisky de 20 anos e queres ir votar a Contesa e whisky, votalle whisky. Da igual. Toma nota, cariño. E se queres facer un calimocho cun Rioja, pois fai un calimocho cun Rioja. Eso, mira, recórdame unha historia de un tipo que gustaba moitísimo, un tipo, creo que era da Velleira, que gustaba moitísimo o calimocho. Era un típico tal, ¿no? Que flipaba, o típico, sempre salía calimocho, pero porque gustaba, era militante do rollo. Unha vez dixera un rollo que era, joder, ojalá, se me toca Euromillones, vou coller unha botella de Vega Sicilia e Coca-Cola da boa. Va a ser un calimocho. Non di a cola, nin merdas desas. No, claro, no, pero foi en plan de, joder, o Vega Sicilia, con respecto ao viño que tomas sempre, tal, pero Coca-Cola non, claro. Non blurs desta. Habería que ver que Coca-Cola consumía normalmente tamén. Igual consumía casera cola ou a cola dos 15 hermanos, que está. Hostia, Coca-Cola. Bueno. Pero sí, pero é que eu, a min pásame un rollo moi curioso, que Lucía moi a miña Lucía moi aficionada aos viños e todo o rollo, ¿no? Entonces temos unha pequena vinoteca. Tampouco nada agresivo, ¿no? pero temos un surtido, ¿no? de viños e tal. E claro, a min cando se me acaba o cosecheiro para cociñar, tiro do viño bom. E esa mesma persona que vive comigo, que é capaz de botarlle a un crianza que lle pon meu pai o día de fin de ano, isto vai darle un drama, Fran. Dicho, vais a poñer un problema personal, non fai falta que podes cortar aquí. Pois a mesma persoa que nin corta nin perezosa entorna a botella de gaseosa en riba dun crianza ali, sabes, sintonizón, dime, o viño bon pa cociñar, no? Pois... Entón, aí é o rollo. Eu estou preguntando a un máster do universo, como era, na... Ah, merda, non me sale. Bueno, non me sale a palabra técnica de business para intermediación de resolución de conflitos. Vale. Conflict management. Claro, estoulle preguntando para que me diga unha forma de resolver este conflito. Viño bo para cociñar sempre. Claro. En todo caso, o que fase, botas... Ah, mira, hai algo máis bonito. O viño bo no cartón. Hai algo máis bonito que coller que a xente que cociña botando directamente da botella na pota. Sí. É que, algo máis bonito, máis fermoso que ver unha botella de viño volcarse sobre unha potiña. O que din os grandes mestres culinarios é que tens que cociñar co viño que logo vas consumir ese plato. Sí. Porque como que marida moito mellor todos os sabores. Sí, despois, sempre o que podes facer é un parapota, despois sirves un par de copiños. Home, e cando ya tal, en plan de, mira, sabes, en plan, faz a primeira botella cae na cociña, xa. A do pavo whisky, ¿no? Un cociñar peneque é unha disciplina. E outro pa el pavo. Exacto. Totalmente. Bueno. Que los chavales camelen. Sí. Ese é o resumo. Jo, pois, de verdade que foi un placer tervos aquí. Samuel, teñito cortado ahora mismo. Aí estás no centro. Ah, perdona, claro, que eu ando me movendo así. Claro, estabas como escondido detrás do é que eu estou no vendo en Zoom, ahora, de Alberto. Estou vendo, claro, que en... Claro, estou mirando ahora o... un poquinho máis cortado, sí. Sí, sale máis blanquiño do que estou, cuidado. Sí. Pero bueno, dicirvos iso, que foi un placer tervos por aquí. Perdoade no chat, porque hoxe tivemos un poquinho máis... como se di, máis abandonados. Pero respondemos agora, Dilles aí. Sí, podemos facer. Aquí estaba a profa que nos dicía que chamoute parvo, Samuel. Sí, chamou cando dixo as noites, sí. Sí, non é non, dixoche que non era como dicías ti. E deume os parabéns polos 1000. E Xan Guindán cerrou Legaliza en 50 anos, así que ollo. Sí. Ostras. Hostia, eso da medo. The road, Eso da medo, Eu tiña un colega, ferrolano, por certo, que dicía que o peor de Ferrol eran os ferrolanos. Aí o deixo. Demoledor, Si tuveras que quedarte, si tuveras que, o sea, si che din en plan vais a eliminar toda Galicia. Sí. Hai que volver a refundar Galicia con solo un concello. En plan, ese concello vai irse extendendo por todos lados. A xente dese sitio, como está feito ese concello, toda a historia. Sí. Que concello, a partir de que concello montarías Galicia? A partir de que concello montaría Galicia?
outra vez, Galicia desaparece, pero só te podes quedar con un, e que a partir de aí, esa xente, con esa, como está montado ese concello, tal, que se monte todo. Vaime matar toda Galicia. A Allariz. Ole aí. O sea, o que era, que teñen os outlets de... por toda. Montarías unha Galicia de outlets de toda a historia. Porque é o que teñen montado, non? Por todo o casco bello. Non sei, é que non sei. Estuvo nunca estuve en Allariz. Pero por precioso, o sea, no, pero sona ben. É precioso, sí, sí que partindo sí que... da base de que eu vou falar da política, pero a nivel precioso, a nivel bonito, a min gustaríame unha Galicia chea de edificacións antigas de pedra restauradas, etcétera, etcétera. Museos. Mira, eu estou con de jiji jaja, que eu o del Arouco, tío, sabes? Eu montaría Galicia a partir del Arouco, cos de Seadur, que a política que teñen en Seadur coas visitas ás bodegas, que pechan o pueblo a calle de entrada. Daño unha cunca de viño a cada un colgado de aquí e todo o mundo beber. Pero hai que facer en cada entrada, en cada fronteira. Pero hai que facer polo futuro. Vos teríades que dicir Negreira, joder. Ah, no, dís Negreira, claro, Negreira de Muñiz. Negreira de Muñiz. Negreira non Negreira, Negreira de Muñiz, ojo. Bueno, pois pues Negreira de Muñiz, donde ia de ter o business ese. Sí, sí, sí. Claro, sí, sí. Temos que pensalo eso, ¿eh? Temos que darlle unha volta. Ese business está aí por tratar. Sí, sí. Es que temos tantos frentes abertos que non, ese non damos logo abasto. Se monta, ¿eh? Un pé de micro, un micro e unha caixa de cervexa para poñerse sí, sí, de pé sí encima dele e estar un poquinho máis encima dos demás. Está. Imos ter que contratar becarios para pechar temas, porque temos moitísimo business aberto aquí e non... E non damos, a verdade. Facete como as tendas de xoguetes que hai aquí en... As tendas de xoguetes, hai unha liña de xoguetes aquí en Narón que todos os Nadales aí a finais de novembro fai contratos de a prova, sabes? Entón fai toda a redistribución da tenda por 0 euros e despois bota a todo Dios e colle como moito unha ou dúas de reforzo para Nadal e punto. Pero colle 14-15 persoas. Ostras, a prova para que lle fagan toda a redistribución da tenda e despois, si te he visto, non me acuerdo. Podemos apuntar eso. Tomo nota. ¿Es legal eso? ¿Es legal? Pues no sé. Bueno, apunto aquí. Chamar legalitas. Serafín Pazos quiere montar Galicia a partir do casco bello de Santiago. Eso es un nido de ratas. Que decía heavy nueva canción, ¿eh? Eso es a mafia de Sicilia. Pero sí, con barro precioso. E Cambados, a mejor sitio del mundo, tío. Sí, sí. A Rías Baixas, tío. Ahí está todo potencial, tío. Bueno, en Rías... É que é todo... É que está Vigo tamén aí. Non sabedes o que tendes. Galicia é unha cousa preciosa. Non sabedes... Non tenes ni idea do que tendes, tío. Nós temos a honra, en San Sadurniño, temos a triste honra de ser o... Coido que o concello da provincia da Coruña con máis producción de eucalipto. Fran, falas en primeira persona de tantos lugares diferentes... que non sei... En Birmania temos un índice de esclavización, sí, sí, sí. A ver, é o que te viaxar, tío. Sabes, dicía un colega meu, a mí facíame moita graza, porque eu son o típico, no, que son un queixicas, realmente son un queixicas, un chorón. Vale, estou sempre, que tal, que isto non debía ser así, isto asá, isto tal. E tiña un colega, no, que falábamos moito, no barco, é como un irmán, a día de hoxe, no? E faime moita gracia porque decía que sí, tío, que sí, que vemos moitos sitios, joder, que vemos moitos sitios, sabes, navegando, pero vamos en galeras, decía. Sabes, en plan, eu vi moitos sitios, pero traballando, non? É como aquí os de Cándido Hermida, ¿no? Que lles montan, hai unha empresa aquí en... Aquí en donde, que xa non sabes de onde xa estás inventando outro sitio. É que realmente, vale. Eu mentalmente estou na Lobeira. Entón, aquí ao lado, no Concello de Valdoviño, hai unha empresa que se chama Cándido Hermida, que é a que ten a concesión de montaxe de todas as tendas de Zara. Ollo aí, eh? Ollo aí, eh? Que agora vos vou contar dúas máis. Pero esta empresa, Cándido Hermida, claro, os que montan as tendas, viaxan o mellor un venres, e sábado, domingo, e luns xa entregan a tenda, sabes? O sea, traballan sábado, claro. Domingo, o luns entregan a tenda e viaxan de volta. Entón, claro, é moi raro, salvo que falle unha peza e haxa que mandala de novo dende España ou algo, entón xa implica un tempo morto aí que poden ver algo, é moi raro que esta xente vexa algo, ¿no? Más que aeroporto e pouco máis. Estou pensando na xente que está entrando ahora. Logística de Inditex. Bueno, pues... Sí, a verdad.
Sí, no sé qué. Porque temos oito espectadores agora mesmo. Benditos, benditos, benditos. Sí, sí, pero hai xente moi fiel, Joder. Xente moi fiel. Mis dieces. Mis dieces para los ocho. Joder. Pois sí, tío, temos esa empresa aquí ao lado. Pero é que en Santa Mariña do Monte, que é a freguesía onde está encadrada a Lobeira, vale, temos unha empresa que seguro que todos a coñecen, que é patrocinadora do Xacobeo, que se chama... Vodafone. Por probar. No. Chámase Maruxas de Nata. Hostia. Tío, maravilla, tío. Sí, sí, sí. E está o ladiño aquí, o ladiño da Lobeira, aquí, indo por ali abaixo. Por eso faz tan pouca bici, xa sei, claro, sí, claro, sí. Por eso... Claro. Con dicirche que o xantar, o pienso das miñas cadelas está en botes de nata baleiros e limpos. Aí o deixo. Bueno, joder, Fran, tío, bueno, moitísimas gracias, tío. Moitas grazas a vos por aceptar isto, por facer ese MBA mal churrasco. Joder. O churrasco físico en directo está pendente. Claro que sí. Faremos unha visita por aí, por a Lobeira. Serafín Pazo escribindo con unha mensual para o Galicia Confidencial. Para o Galicia Confidencial. Joder, pues qué guay. Pues pon aí MBA mal, pon o link ben posto aí, que veña todo o mundo aí a suscribirse, hombre. Pon aí. Poñer un link, o sea, en... Sí, podedelo poñer. Samuel, si tes por aí para copiarlo e pegalo no chat, podedelo poñer. Non hai nada vetado aí. MBA mal, sabes? Buscades MBA mal. É verdade, a frase é a xente xa sabe. A xente xa sabe. Si chejou hasta aquí, esta xente. Si no mar de internet chejou hasta aquí, sabe chejar hasta MBA mal sin problema. Se chegou aquí e segue aquí. Teñen as portas abertas. Temos 2:08 agora mesmo. Ostras, vámonos quedar aí a nada de batir o récord de tal. É unha pena. Eu tiño unha hamburguesa para joder aí, que fixo. Fejo unhas hamburguesas, Frank. Eso é... Eu levo meses esperando a catar esas hamburguesas. Unha cousa, pero falas ti ou mercalas feitas e logo aderezas? Non. Fajas eu. Mercas a carne picada ou... Mercas a carne picada e boto. Bueno, é que non sei se debería... Queres que che conte a receta? Que tiño que ir a comer, tiño que ir a cenar. É que, en efecto, non só tiño que ir a facer a hamburguesa... Non, estás temexando, é verdade. Estás temexando. Estuve mexando da cerveza e tiño que ir a quitar a roupa que tiño colgada. Que quero dicir? Que me dá moito aquel que quede pola noite a roupa. Non vos entreteño máis. Estamos no business, pero tamén estamos na vida. Estamos a todo, a gestionar todo. Sí, hai que estar máis a vida que o business, dende logo. Vaya. Bueno. Moitísimas grazas por ter pasado pola Lobeira. É unha pena agora isto que se enchía. Gracias a ti. Deben de estar acabando o resto que está vindo a xente pa aquí. Samuel Aguafiestas. Pero si queres, eu fajo eso que teño que facer, viño ahora. Alberto, quedaste aquí en pedo cañón, que con un chaval, podría ser a primeira conversa de Lobeira na que se come unha hamburguesa en directo. Ollo, aí o deixo, Ou na que se recolle, joder, una que se recolle a roupa. É que teño ordenador de sobremesa, si non se geo. Pillaba o portátil e viades comigo pola casa, facíamos un tour destes, sabes? Que será o seguinte no emprendemento? Un PC... Que che siga nun carrito a todos lados, sabes? Que ti vayas camiñando pola casa e o PC vaya detrás túa. Unha rumba destas, así. Pero... Sujetame el cubata. Tipo rumba co portátil, Que Alberto é programador, Alberto, ponte esto. Sí, esto é como que... Bueno, rapaces, pois non vos entreteño máis. Moitísimas, Fran, moitísimas gracias. E moito pedir a xente, seguide a estes masters do universo do emprendemento. A estes, espera que vou coller aquí a chuleta, a estes oráculos do branding, a estes orgullos do Puma da excelencia empresarial, vamos aí, ahí estamos, a estes transatlánticos do business, Samuel París e Alberto Álvarez, MBA Mal Podcast. Joder, gracias por estar aquí. Nunca fui presentado con tanto bombo, No, o que non foi presentado con tanto bombo foi Samuel. Vaya. Esa foi después, rápida, Veume así, pum. Total, O ticket do parking pasamos después a ti, ¿no? Sí. Vietas cobramos, ¿no? Temos unha raid, mira, unha raid de 59 persoas de orgullo galego agora mesmo acaba de entrar. Eu penso
que Samuel tesqui rapidiño o baño. Y más, está entrando todo el mundo. Y tenemos que contar un conto aquí o algo. O leírense tal. Sí, sí, sí. Pues, y si acabamos me, si me de un tener aquí a Ixeimunitas. Que un minuto, Samuel, marcha ahí. Imos a dar un minutiño a Samuel. Gracias. Voto o equipo a costas. Gracias a Orgullo Galego por esa raíz. Justo en un momento en que Samuel estaba tirando a toalla porque se estaba mexando y porque tenía que hacer, tenía vida también. Entonces, íbamos a aguantar aquí por esa raíz o mentes de Orgullo Galego, que somos máquinas. Íbamos a aguantar un poquillo más. E coido que al final va a caer el récord de profe. Yo creo que está ahí, ¿eh? Está ahí. ¿Qué nos queda? Media hora, ¿no? ¿Qué va a quedar media hora? Quedan 11 minutos. Bueno, está ahí. Porque está ahí. O récord de profe estaba en 2 horas 27, creo. Vale, entonces tenemos a Vicente Risco, xa el obeidista. Carallo, Vicente Risco. Joder, xente de renome xa, ¿eh? Oye, tenemos... Ojito ahí, ¿eh? Entonces, nada, decirvos que esto estaba tocando seu fin, pero íbamos a extender porque aquí a xente... Temos a Iria Brandomar, de Iria Brandomar, poder a seguir nos seus dibuixos colaborativos que molan mil. Sí, sí, verdad, que non é pa menos que pa botar unhas risas. Eu levo 2 horas 12 minutos botando risas aquí tamén. Temos a Borxa tamén, de Orgullo Galego. Jova, pois dicían por aquí no chat, dinos Borxa, que non sabe canta xente veu pa aquí, pero viñeron sobre 70. A verdade é que na historia da Lobeira Today en Twitch é moi importante Orgullo Galego. Que pasa, chaval? É dicir, grazas a Orgullo Galego fixemos o afiliado. Sabes, nun suxeita mo cubata, eh? Porque foi un si chegas a 50 facemos un Twitch Tonic e tal. Pois desta vou ter que dicir que non sei cantos cantos seguidores teño agora mesmo, pero porque non o teño mirado, que alguén o mire e o poña polo chat, pero si gañamos así rapidinho, 15 suscriptores, facemos unha recuncada do Twitch Tonic e facemos un ron con Twitch, dende a Lobeira en directo. Uf. Ahí a tope. Perdona, fume un momento, ya estás montando un business aquí de... Sí, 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 pero... Sí. En cero coma, 153, pues si llegamos... Una vuelta, ya estás montando una historia. Hay 153, Anxo. Se llegamos a 175, para hacer una cifra redonda, hay 153. Se llegamos a 175 antes de que remate esto, que está para rematar, estoy uno poniendo muy difícil. É que se pos está para rematar tamén poño fáciles de chavales, que se irá yo de imagen, hombre. Bueno, pois deixo vola vos. Samuel e Alberto. Uy, temos, temos 153. Non sei nin o que temos que facer. A cantos temos que chegar para facer un ron con Twitch na Lobeira, sen data, eh? Dádeme tempo para preparar a cousa. Un máis. Ron con que? Xa, veña. Vamos a ver, aí atrás dos primeiros vídeos que fixen en directo, un dos vídeos nos que comprobei que na Lobeira teño unha merda de cobertura, é o Twitch Tonic, que fixen un directo tomando un gin tonic, basicamente. Foi un directo dende a Lobeira, expliquei un pouquiño a orixe do gin tonic e como se fai o gin tonic ideal, vale? Vale. E despois me tomei ali dous gin tonics, pois, falando das miñas batallas, que teño unhas poucas, porque viaxei moito, porque vi moito mundo e porque son un garo. Vale. Entón, pretendes facer unha segunda edición? Unha recuncada que xa tiña en mente, o que pasa que tiña en mente, porque, claro, na Lobeira costa moito máis facer os directos, porque hai... Rústico formato de beber algo diante da xente. Sí, no, beber, pero beber contando... Vou beber outro cacharro diferente. Beber contando... Bueno, a ver, está aí, ollo, sin facerlle sombra, o Pazo do Fieiro, Miguel do Fieiro, que é o tipo con máis suscripcións do Twitch en galego, que fai, os sábados pola noite, fai o Pazo do Fieiro, cunha canle aberta en Discord que ti podes entrar, contar batallas, salir, de todo. De feito, está a peña como se estuera nun pub, pero virtual.
O sea, que a gente pueda comer orella estando tiene a casa, ¿no? Sí, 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 sí. De hecho, tense dado casos de Miguel Fieiro. Un comprar que... un golf a Alemania salió muy más barato este rollo, ¿no? De... O sea, teso malo de beber en casa, teso malo pero de teso bon... beber fuera de casa. Claro, no, no, pero, te, pero teso bon, o bon de que no enche están metiendo calorciño en la orella, ni escupiendo en la mechela, ¿sabes? O sea, dentro de lo que cabe. Bueno, sí. A nivel sanitario mellora, pero que, sí. A nivel olor tamén é moi. Que uso moito de bellas cousas boas. Hai que recordar, botamos de menos os pubs, pero olor de que hai nos pubs desde que quitou a antitabaco, que antes o tabaco por menos se jalaba. Infinitas grazas. Infinitas grazas a toda a peña que se está seguindo a Lobeira, vale. Aquí hai unha diferencia co YouTube, eh? En Twitch, rapaces, hai seguimentos e suscripcións. Os seguimentos son de gratis e as suscripcións son de Martín Martín, vale? A suscripción que nos que son... mellor... Claro, as suscripcións son as que deixan pasta e os seguimentos son os que son de gratis. Vale, sacou algo sí, parecido sí. YouTube agora, eh? Se a gente se suscribe e nos di en plan bailade, facedo mono por aí, tal, nos facemos. É un pouco eso, non? Sí. Básicamente, ninguén mandou nada hoxe, pero podes mirar ti que tes o Twitch aí, Samuel, podes pinchar no lobiño ese que hai ao lado esquerdo de onde escribes no chat. E salen unha serie de cousas. Podes ver o que tes por aí para mercar. Non estás contando. É que non estou ni logueado, Fran. Ah, vale, entón non podes. É todo de paisano. Entrei aquí co... Entón non podes. Entón... A ver que me estou perdendo cousas aquí. Porque... É que truxestes aos iletrados. Truxestes a... É que... A dous neandertales aquí. Que salta. A ver, que me perdí en cousas. Estou por girar o monitor e ver se estás ti detrás ahora mismo, sabes? Vas facer como a miña Lina en Brunsum. Que estábamos ali, estábamos sentados, a Lina, a miña cadela, vale? Mas eu, sentados no sofá. E de repente, la dos, vale? Típico documental, todo nevado, tal, e sale un raposo das neves, destes blancos, ¿no? A Lina xa, orellas arriba, mirando pa a tele, tal, e ali estaba o narrador, o típico narrador, ¿no? Esta típica voz durminte, ¿no? Esta voz monocorde. Sí. El chorro de las nieves, tal, no sé qué, no sé cuánto. Y Alina ali, ¿sabes? Mirando pa tele tal. Y nisto, cando desapareceu por un lado, que fan a típica toma dos documentais que se vai y queda... Sale Lina do salón y vai por detrás da parede donde está la tele. Así estamos nós ahora mismo, como Alina, ahora mismo estamos así en tal Twitch. Cual, ¿eh? ¿Qué es esta brujería, tío? Tal cual. Esta xente existe, estes nomes non son de verdade, joder, que Gato Stevens, Borxa, etc, que é isto? Estos non son nomes, que teñen o DNI estas cousas, sí, que poñan nomes e apellidos. Son nomes. O que pasa que eu coido que hai unha guerra, hai un reto en Twitch para poñer nomes impronunciables e fanche a que lle fan moito, seguramente fanlle moito a Anxo e a Borxa en Orgullo Galego, fanlle moito de desloguearse e volverse a loguear con nomes impronunciables. Entón, claro, ter que dicir ese nome, grazas, e quedas aí un pouco como con Jitter aí, sabes? Sí, o de Iria é real 100%. O de Iria arriba do mar e Iria arriba do mar. Poden poñer a foto do DNI? Que de un en un que vayan poñendo a foto do DNI no chat aí. Que poñen unha... Que os caneen, joder, sabes? Que é isto? Nos estamos aquí dando a cara, pero esta xente que estamos en plan gorilas de un garito, ¿no? A ver, DNI, si no. A ver, cantando no estás ti, ¿sabes? Es que no sé quién dijo aquí algo. A ver a que mira si ven, ¿sabes? Estou buscando no chat que alguén puxo algo de ese día foi, pero espera. Puede ser, a ver, pregunta de novato, de xente que non ten nin puta idea. Puede ser que... Canta Ranfa y Falto para andar no Twitch. Antes diseches algo de ron. Puedo imprimir Twitch. No, eu estaba dicindo que iba a facer a recuncada si chegábamos a 175 seguidores. Sí. A recuncada iba a facer o ron con Twitch. Vale, porque xa fixen o Twitch Tonic, entonces iba a facer o ron con Twitch porque teño unhas caixas de ron na casa e hai que dar saída. Entón... Vaya. Podes subir un PDF a Twitch. Claro, Twitch pode ser o formato no que máis se fala do propio formato. No, joder, no.
Eso en general, en todo, ¿eh? Pasa en YouTube. En todo hay endogamia. Pasa en rock and roll. ¿Cuántas canciones de rock and roll son, eh? Falando rock and roll, sí. Todo o rollo endogámico dos formatos, tío. Hay podcast falando de podcast, canales de YouTube falando de YouTube, que vou dicir eu. canales de Twitch falando de Twitch. Temos aí a Twitch en galego, sin ir máis longe. Nos enterros, falamos moito dos enterros. Vaya. Devansos mellores. Sempre se dio de vansos mellores. Estuve en un enterro la semana pasada, mira, un piel de jaína, un enterrazo, qué buenísimo. Repetiría. Gracias a María Sabarís por el seguimiento. Que ahora no me está notificando en el chat, entonces tengo que leerlos ahí en pequeñiño. Dicíanos LKSI Munitas que él tenía que cambiar o nombre y ponerse o que tenga aquí, o de LKSI Munitas, que sería más apropiado. Qué bueno. Claro. En Danón estaría encantado. Nos tiemos unha época de chamarlle o licor café LKSI y Munitas. Claro, di aquí Gato por Stevens. Por LK e tal. Porque vos, claro, Samuel, como non estás logueado, non podes mirar os grandes premios que temos aquí a cambio de Lobeuros. Pero hai unha das cousas que se pode facer na Lobeira Today é xuntar Lobeuros, por eso ninguén me manda a beber. Ni para, isto mirando. Maiores donantes de la semana, esta historia. No, abaixo de todo. Ao lado do chat. Se pinchas no lo vi. Esta carpetiña que pongo aquí arriba no buscador que pon contraseña, Samuel. Este rollo que pongo aquí. O rollo é que hai unha das cousas que podes facer na Lobeira Today que é xuntar 30.000 lobeuros e solicitar o teu paseo en Harley Davidson. Entonces eu collería a miña Harley, vale? Dacia, pues por aí irá. Podes solicitar un paseo en Harley Davidson, entonces eu colliría a miña Harley, iría na miña Harley a donde ese tipo me dixera, dentro de Galicia, vale, non fora de Galicia, aí dos do rei teme que perdonar, e levaría a dar unha volta na que dis, tío, na Harley. Sí, unha voltiña na moto. Estes cascos de todas as tallas, por exemplo, eu teño un Gerolo que, ojo, como Gerolo, teño un casco, e é talla XL, o sea que, vale. Ah, pero tes un para ti. No, teño... Para que? Sí, a mayores teño. Si non, como meu abuelo, que... Os cascos integrais, ademais, nada abuelo, de cascos abertos. Deixaba... Este rollo motarra da Harley de casco aberto é moi bon para perder os dentes, non así. Meu abuelo, tiño unha moto que a veces me deixaba unha destas de 50... Sabes, de carnet, una derby obrera, sería. Unha derby no, pero bueno, era unha scooter así normaliña. A veces deixaba unha tal para andar por muros e o casco que tiña cabeza tan grande que non me collía o casco. Entón, el dixía a mí, joder, para que non se meta a multa, pon unha visera. E iba con unha gorra, tío. E meu abuelo quedase contento. Tipo unha gorra, tal. E iba con unha visera normal. Safada. Pon unha gorra que xa... Sí, tío, sí. Bueno, manda cara. Ostras, tío. Sí, sí. Casco de basenillo, di aquí. No de feito, teño posto o casco integral, xa, quedarme por aquí. O sea, faixe un Simoncelli. Acordades vos de Simoncelli? O dos pelos, non? O que sí, morreu. O dos pelos, o que morrera. Pois pues ese levaba, joder, levaba o casco moitas veces, tío. Tiña que estar embutido, pero... Hostia, un calor, tío, ali dentro. Todo ese pelo aí, tío. Xa me dirás. Bueno, que me dera ese pelo, tamén xo digo. Digo eu que tamén agora polo que queda, non? Agora polo que queda. Ostras, tío. Entón, que se chegas a 175, sí, hai non sei como vamos. Hai roniada. Como imos de seguidores? Que eu non teño aberto o Twitch. Mira, un twitcheiro, non ves? Que retransmite sin abrir o Twitch. Daste conta? É que eso... bueno, pode estar pasando de todo. Esto mirando, aquí no me lo canto solo. Para este rollo do ron con cola, este. se le puso a Coca-Cola. Yo no dije nada de cola, pero. Ese le puso. Bueno, ron con Twitch, perdón. Ron con Twitch. Es un rollo que, o estarnos presentes aquí, estamos convidados a hacer. Perdona, no tenemos nada que ver con esto. ¿Cómo? ¿Es un rollo? Que, o estarnos presentes aquí, pregunto desde o desconocimiento absoluto. De estas dinámicas de Twitch. Sí. Estamos convidados a formar parte de ese ron con Twitch. Se queredes pasar, o que pasa que vale. O que pasa que una lobeira sí que non podo albergar nin videoconferencias nin nada. Eu podería Para un momento. Que claro, eu vin a jora de fora. Eu pensei que neste proxecto estábamos nos metidos. Aí está a miña pregunta e por aí. Eu pensei que estábamos metidos. No, se si queredes estar, sí, pero o ron con Twitch prometo eu. Estás me
Pero estades invitados, ¿eh? Se crees. O que pasa que eu, na Lobeira sí que non o podo facer. Si vides vos, teria que ser entonces por semana. Que é o problema. O meu problema é ese, que eu na Lobeira non podo... Eu na Lobeira non teño ancho de banda para ter unha videoconferencia e transmitir un directo. Pero se petamos na porta, tes roncon cola para todos, non? Si nos presentamos na Lobeira, pum, pum, Fran, aquí estamos nós, aquí chegamos que a nosa Coca-Cola da boa, aquí traemos a Coca-Cola boa. E hai campeiro a joder. Coca-Cola da boa, ron teño eu. Mira, teño. Ron de Puerto Rico. Ron de Seychelles. Teño un ron de Seychelles. Sabes como se chama o ron de Seychelles? Non. Takanaka. Takanaka, sí, ostras, o ron é un ron vainillado, tipo Capitán Morgan, vale, unha cousa así. Ostras. Ron a vainillado. Teño ron del barrilito de tal, teño Capitán Morgan, obviamente. E que a mí non me gusta o ron blanco, gustame máis o ron. É que unos son de ron, o sea, estou facendo todo isto, pero a verdad que o ron non me chista nada. A mí mólame máis outras cousas, pero o ron como xa o teño mercado, pues mira. Vengo bebo. Non son moi exquisito eu para beber, eh. O caso de beber e pasar. Eso de... A mí justamente más otras cosas son ahí... Dentro dun universo como mundo do business como somos nós... É que esta historia xa contei. Esta historia xa contei e pode ser moi recurrente, pero eu comecei... O sea, a traxectoria de bebedor, sabedes que vai evolucionando. Un non se queda sempre no que empeza. É dicir... Claro. Vas evolucionando, igual que todo, ¿no? Igual que ideoloxía, igual que todo. Vai... Vas aprendendo cousas, sabes? Das primeiras borracheiras aprendes que o mellor non foi boa idea meterlle un Jägermeister despois de 10 cubatas, sabes? Cousas. Cal foi así. A túa primeira, Fran? Cal foi a túa primeira? Se esa foi a primeira, ole aí, eh? No, a primeira foi un... Eso foi, un Jäger despois de 10 cubatas. Eso foi unha envalentonada. Eso foi unha envalentonada, no. Das primeiras coido que foi con 15 anos, destas veces que ibas a discoteca os domingos pola tarde e tal, e había un bareto en Narón que te chamaban La Esquina, e non sei quen... Prometedor nome. Sí, prometedor nome. Prometedor nome. E non sei quen coño propuxo daquela o rollo de facer o rollo que bebía o James Bond, sabedes? Martini removido no revuelto, algo sí, así. Sí, Martini seco removido no revuelto, Martini con ginebra. Entón o Nacho botaba che ginebra como pa un cubata e rellenaba o vaso ata arriba con Martín. Un vaso de tubo, estamos falando... Como ten que ser. Isto, con o mellor por aquí de ginebra e o resto Martín. Nin aceituna, nin rodaxa de limón, nin hostias. Nin xeo? Xeo, sí. Pero vamos. Aí dúbolo un pouco. Pero trastazo, para ser das primeiras cousas que bebes. Que a conexión con James Bond era moi feble, non? Era feble. Polo Martini, nada máis. Con dicirche que acabamos... Bueno, é que ese día foi brutal. Porque eu non sei. 15 anos, que vas facer con 15 anos? Paso tonto. Pero lembro que fomos a outro garito despois de tomar dous deses no bar este da esquina. Fomos a outro garito que tiña... barallas para xogar ali as cartas e tal. Estábamos ali, estaba eu ali coa baralla e tal. Tirei ya na mesa outro e dixenlle corta. E cando ven miro para o Nacho e estaba cortando as cartas. Unha detrás da outra dixendo, ai, mi madre, que salimos aquí. Que ben, tío. E así foi. Sí. Despois dando moita vergonza de Dios na discoteca e despois para casa ás 11. Hai que ter moito cuidado ca linguaxe que se usa de noite, porque a xente que está seriously penetra tende a literalidade. Recordo unha vez en Apolo, en Santiago, un tipo dicindo, vou entrar a esa tipa, e fixo unha entrada de fútbol, tío. Eso foi para ver, de tirarse de arras, un tackling total, De aí saiu o chiste de Ramos e Pepe, ¿no? Ramos e Pepe en unha discoteca e dille Ramos a Pepe... Pepe, mira que tía, entrala y parteu ya tibia. Pues foi algo así, tío. Sí. Lamentable de ver, Lamentable de ver. Sí, joder. Sí. Eu recordo que hai non moito, bueno, prepandemia, xa foi, claro. Tivemos un par de noites de facer Sol y Sombra. Me cago en Dios. Versión millennial ou versión o que se rollo chavalada. Con Jägermeister como sombra, Thunder Beach como sol.
Mira, de Jägermeister. No, papel de sol estaba Zander, en el papel de sombra estaba Jägermeister. Do Jägermeister, coi, cuidado, que foi ahí, nun dos días que foi o Rubén Lino que falaba do Jägermeister. Uh-huh. E díxenlle que eu probara, e isto contei, no si seguides o chat dese vídeo, uh-huh, está o comentario. Díxenlle, joder, pois pues estiven comendo eu en casa duns húngaros en Brunsum, vale, invitaron pola muller, que fixo unha amiga que era húngara, tal, non sei que, invitaronos a xantar cear, non? Para eles era unha cea, pero para nós era un xantar tarde. Eso chamañe Brunsum, eso é un Brunsum. Brunsum era onde estaba, era a poboación. É que sona como brunch, pero Brunsum... O brunch é o Brunsum. Está Brunsum que pola noite. Sería unha xancena, unha cousa así, unha xancea, algo así era. Os yogures de xancena, sí. O caso, vos. E o caso é que... No, convidáronos alí e tal, e cando ven, saca o tipo o Jägermeister húngaro, vale? O licor de cazadores húngaro. Me cago en tal, muchacho. Botou ali un chupito. Estive intentado darlle as chaves á muller, sabes? A darlle as chaves a Lucía e decirlle, mira, levou ti, porque Lucía non bebeu. Pero que era... Pero pues que, tentado, pero de lagrimos, ¿cómo, eh? Tentado como si fuera una locura, darías chaves. Sí, sí. No, tentado... De era decir, cosa más normal, de decir, no, claro, normalmente doyas, pero digo, no momento que o bebín, ¿sabes? De esto de lagrimos de litro. Sí, sí, sí. De forte, de decir, jo, eu recordaba o Jägermeister y no recordaba más forte que iso, ¿sabes? Pareceu-me infinitamente más forte que o Jägermeister. Y flipoume, tío. Y era un... Paseille, de feito, coido que lle puxen ata a marca a Rubén no comentario. Se ides ese vídeo, ves facendo. Eu recordo de probar un licor uruguayo. Criminal, eh? O sea, non estiven máis cerca da morte bebendo algo que cando probei esa movida. Non me acordo o nome. Pero é un rollo que tiña un colega nun bar. Como tiña moito uruguayo nese barrio, pois decía, joder, que me pide moito isto, sí, tal e cual, teño que unha botella. Invitou-nos a un par de chupitos e... Criminal, eh? Criminal. No, criminal. Bueno, señores, teñemos que informar que récord batido. O novo récord está en mans de estes dous cracks do podcasting, vamos, YouTubing... que máis? E agora do Twitch, tamén. Vamos. É que chegamos para quedar aquí, eh? Sí. Esto es nuestro. Sí. De feito, xa vedes que a plataforma é super agradecida coa peña que fala de cousas. ¿Tale? Eu, como vexo Zoom, como sempre, pois... Claro. É que para os que chegastes tarde, Samuel Maiseu, temos a visualización do Twitch, vale? Eu teño que estou transmitindo diante e Samuel ten o Twitch. Claro, Alberto non se está enterando das cousas. Pero Alberto non ve o que poñedes no chat. Entón, se queredes poñerlle algo no chat, Alberto non vai saber. Ah, e Samuel, sí, Maseu non lle vamos a dicir tampouco. Mira que está dicindo aí. Alberto... A crash de Alberto podese declarar agora, facilmente. Está dicindo aí. Alberto, afeita ese bijote, onde vas? Que xa non son... Está poñendo aí no chat agora mesmo. Alberto, que te crees? Super Mario, que é isto? Sí, é que Pau Gonfer, non sei se viches o último vídeo de MBA Mal Podcast que dicían que cada vez que alguén fixera, que estes dous señores de aquí arriba dicían que cada vez que eu fixera o ademán de quitar os cascos, que non vou facer, que de seguir e tal, que total ata 6 da mañá, que sin fallo. De feito, e isto non é mentira, podelo corroborar, vos os dous, a conferencia está creada de 7:30 da tarde, a que hora? A 6 da mañá. A 6 da mañá. Por si acaso alguén bloqueaba. Mira, ahora a xente que está ahora mismo aquí, ahora 24, mismo 24 persoas aquí. Estamos ahora aquí, tío. Podemos facer algo histórico. sí, histórico. Dame medo. Estamos hasta 6 da mañá aquí ahora. Pero hai que sacar, hai que... Ojito, eh. Eu entro as 9. Teño que traballar. eu entro as 8. Claro, no, ti entras as 8. A mí saeme daqui o bus as 7. Pero podemos levar a cámara e que nos vexen dormir. E isto deixalo aberto. ¿Sabes? Deixamos isto aberto e xa está. Quitamos os fondos. E que todo mundo se fique conectado. Quitamos o fondo, metémonos na camiña, sí. Tal. O peidiño antes de dormir, ¿no?
Que enteréme un pouco vendo unha película. Ollo, vou contar outra cousa. Enteréme un pouco vendo unha película. Sabes como lle chaman a este rollo de cando botas un peido e apretas a saba para que non saia? Horno checo. Horno holandés, escuitei eu. Bueno, bueno, sí. Claro, horno checo chaman os holandeses, pero... Sí. Horno holandés é outro familia... tipo de... Horno holandés é outro tipo de campanote. Creo que é outro tipo de circunstancia sí. cerrada, eu creo. Mesma filosofía de pechar para que non escapen gases, pero outro tipo de gases. Despois está horno alemán, que é máis jodido, claro. Que, sí, vaya. Que es un poco más... Aquí non hai pitido. Boísimos, ¿eh? Hornos pirolíticos, maravillosos. Me gustó por cambiar de acá. Decía, como, ¿quién era que decía? O de... Ah, merda, foise. Merda, iba a decir una y fue, se me codo. Decía hornos, Goebbels. Codos hornos alemanes, no, fue antes, dos hornos alemanes. Ay, vuelta y vuelta. Ah, decía ahí atrás. Una hora por kilo. Dos do rey, contábanos por aquí que non hay, ¿cómo era? Non hay mexadas sin peido, ni festas en Jaiteiro. Era un dito que decía na aldea de él, o sea, no lugar donde vive. Bueno, rapaces. Pues ahí está. Sí, ata aquí o MBA mal Lobeira Today. Fixemos a mítica de récord batido, pois ata aquí. ata aquí, deixámolo para que o poida batir alguén. Con a bandeira. Claro. Sí. Por agora están as vosas más. Cando alguén o bata, dareivos a oportunidade de volver para batilo de novo. Home, revancha. Claro. Cabaleiros, iso. Temos que facer isto unha fin de semana co día todo por diante. O sea, que iso claro. Un sábado pola mañá sí. Ou algo así, e que teñamos o día por diante. Que teñamos recorrido. Claro, venres noite, ou así. Sí, é que non lo poso hasta golpe de miércoles. Pero hai no que preparar. Ese día habería que preparar. Tería que ser un día de verán, churrasqueira fora, carbón, liscos, churrasco, tal, e poñer unhas cantas cámaras, que teñen unhas poucas, sabes? É verdade. Que chico, podes facer realización directo, non? Que xe, que unha... Sí. Bueno, podemos de ir mandando unha cámara a outra, tal. Sí. Podemos poñer unha cámara, unha destas, podemos poñer unha GoPro aquí na cabeza. Claro. Por exemplo, Samuel Cam, poñemos a Samuel Cam, a Alberto Cam. No, a tope. Que as tres únicas cámaras fosen as nosas. E que fose todo punto de vista da persona. Locura de audiovisual. Un directo en primeira persoa. Tres persoas mirando o puto churrasco todo o rato aí. O problema cando rascaras aí, sabes? Que dixeras, ay, Dios, desasentouse o calzoncillo e tal. Momentos inesquecibles do audiovisual galego. Home. Bueno, a ver, está aí o que arde cos seus minuto e pico de vaca. De vaca, tío, sí, señor. Vaya. Deixo, ¿eh? Con música de... Leonard Cohen. Con Leonard Cohen. Claro. Puxo unha vaca, e Leonard Cohen puxo. Vese a unha vaca mentras sona Leonard Cohen. Claro. Está a vaca... E a explicación está era enfocando con Leonard Cohen. A que non... Sabes? Collo a vaca que meter, e puxo que meter Leonard Cohen. Esa referencia tiña la que meter no certame de nova poesía bella. Churrasco virtual con streaming desde varios países, tío. Podemos facer unha churrascada. Hostia, se xuntamos uns argentinos así e tal, que dichos tres por todo o mundo, Fran. Pero que os argentinos chamanlle churrasco a cousas que non son, tío. Chamanlle asado eles, ¿no? Para eles é o asado, porque o churrasco deles é un corte de terneira. Sí, que son filetiños así, delgados. É para entenderse, home. Claro, eu coido que a importación que se fixo do churrasco a Galiza, que veu, obviamente, veu da zona de Sudamérica, fixose, pues, como todo, así, esto é churrasco, isto come no alá, xa verás, tal. E empezou así, seguro. Sí, sí. Carne a brasa. Tires de salsita, eres de adobo. Eu fago adobo. Eu son adobo. De feito, non fuche... Grande adobo. Ves, acabo de comprobar, nestas cousas é donde comprobo se a xente ve os vídeos ou non os ve. E acabo de comprobar que non fuche demasiado abaixo. Non fomos moito, tío. Porque se foras ben abaixo, hai unha receita... Que facemos un programa semanal dun hora épico, Fran. Pero claro, no, que é imposible. Por iso te dixen que era imposible. Que nes estamos facendo cousas, é imposible que vexas tanto.
Pero sí, teño unha receita de do adobo que facía a veciña de miña nai, que fai miña nai e que fago eu. El ingrediente secreto es la sal. El ingrediente secreto es sobre de preparado para chumichurri pimentón Torres. Non é broma. Iso e alegrías riojanas. Fin. As alegrías riojanas. Conseguimos que as truxeran a un sitio aquí da Coruña, tío. A xente non conoce. Eu vivi na Rioja unha temporada. Os huevos rabiosos estes. Están tremendos. As alegrías son como pimentos de piquillo, digamos, pero picantes. Pero picantes, ajá. Sí. Flipas. E hai unha cousa que chaman ovos rabiosos, que son ovos de codorniz sobre, coido que sobre pataca era, ou sobre guisantes con tomate, non me acordo como era, e leva unha alegría riojana encima. Hostia. Eu teño un mítico bocata que se fai no meu fojar, que, o sea, pan obviamente, e despois tortilla francesa ou revuelto de alegrías, xamón serrano, un queixiño así afumadiño tal, forno, pa diante ti. O revuelto de alegrías é unha puta maravilla. Alberto, un día te enche que facer, tío. Bueno, sí. Tamén a Fran, que dicir, sí. Alberto, porque está aquí máis cerca. En calquera momento, agora que teño contacto, en calquera momento, vos pego un toque, porque de feito, o venres da semana que ven, teño pensado pasar por Coruña, coa mesma. Ostras. Eu teño a GoPro, Eu teño a Roncola. No, pero, con esto construimos un imperio, Efraín. Pero si non chove irei na moto, e eu na moto ou no coche non bebo. Non negome a meterle alcohol. Pero aquí, eu teño sofá cama, Efraín. Aquí pasa noite. Claro, aquí non hai problema. Ron sin alcohol non tens, non? Tens que facerte un pouco cajata, que tens que compartir o meu espacio cajata, pero polo resto... Ui, malo, cajata malo, eh. Sí, entonces, no, porque si lleule a Cadela, que no, eu tive jato tamén, malo ver. Tenemos un jato que se chamaba 13. ¿13? Sí, era negro, completo negro. Puxemos de 13. Sí, sí que buscaste todo, tío. Sí. Vivía debaixo de unha escaleira tamén, cosas así. No. Eu interrompí un espello aquí, ¿Qué dices? Sí. A ver qué pasa. Sí, sí. Por eso se lle ponía a cara blanca antes, Samuel. Vaya. Anda, que estamos... Alberto murió hace 2 meses. Como non experte mañá, verás que risa. Bueno, ímolo ir deixando, ¿no? Eu penso que está máis que batido o récord, ¿eh? 2 horas 43 minutos. Tío, son as 11:15, tío. Seguramente o Deportivo xa cambiou de entrenador outra vez. Es hijo aquí. Joder, me enterei, tío. Bueno, entonces daremoslle unha volta para todos os que estades por aquí polo chat, os 23 espectadores que quedan, dos cales 3 eran bots ainda. Dicimoslles que se suscriban, pero bueno, o de poñer o carto encima da mesa, Claro, que se suscriban, non que sigan, que se suscriban. Home, que claro. Se suscriban aí, Claro. Arriar a xarda, aí. Quero ver números 1 o un ST, que é o que di aquí hai carto. Facedo con chulería, aparte. Facedo con chulería. Aí está, aí, hombre. Claro. Aí está suscrito, hombre. Que son 3 euros. Poño 5. 3 euros, 3 euros. 3 como a estes. Toma, pimba. Sí. Como los míos. No, en serio. No, sí. Reiterar o que dixen antes. Moitas grazas por ter aceptado esta historia, que é unha tolemia. Eu entendo que é unha tolemia, un mércores. Estar atas... Bueno, son as 11:15, non é moi tarde. Non é moi tarde para a hora que me veño deitando eu normalmente, que é a unha. Entón, sí. É que eu durmo moi pouco, cousa de xens de costureira. Pero que faz hasta unha... Editar. Que faz por aí? Editar. Edito vídeos. E a veces me toco. Teño un colega que di que... La imagen que nadie quería. Que vas a editar este vídeo agora, eu teño que ir pa cama e non quero ir con esta imaxe. Teño un colega que di que unha o día para evitar o cáncer de próstata. Eu sigo a rajatabla porque é enfermeiro. Espera, vou buscar os 2 rombos para poñelos, que tiña que poñelos xa. Tiña que ter os postos. Pero bueno, son as 11:15, xa non creo que haberá, non creo que haxa crianzas vendo o tema este. A ver, non debería. Despedida canónica. Fran, moitísimas gracias por todo. A xente do chat que aguantou todo isto que estuvo vendo, moitísimas gracias. Seguide a Fran, suscribídevos,
suscribidos en todas las canales, que exigidos en todos los lados, que hay un puto crack, que no sabes o traballo que fai, no sabes o chollo que lle mete este señor a todo, o cariño que o fai, cas ganas de objetividad que fai o seu traballo, que eso no se valora. En este mundo audiovisual que o que triunfa é meter mierda, este señor está enchendo todo de borrollo, que eso é moi escaso. É moi escaso, en serio, que o que triunfa é meter mierda aos demais, seguide este señor, e despois seguidos a eles. E agora, por que favor... somos todo o contrario de que fai Frank, pero que estamos aquí tamén. E agora, por favor, Alberto, vou che outorgar a posibilidade de facerme un final na Nobeira. Ostras. Clavado aos finales de agora, teóricamente, neste rollo, xa está soando por debaixo a musiquiña miña, vale? Aí está, vale. E no momento que ti digas chimpum, vai entrar o tema, vale? Entón, e despois xa me decides no chat unha canle que esté transmitindo agora para facerle unha radio. Alberto, por favor. Así, en frío, para vostede, en seco. Os honores. Despedimos isto con vistas a un ron con Twitch e a unha churrascada virtual ou real en primeira persoa. POV. Foi un placer tervos aquí, dous máquinas cos que me río moitísimo, os que sigo día a día e cada vez que sacan contido e nada máis. Despois falo contigo cando cortemos, Samuel. Bueno, que fixen eu? Non podes cenar. Fora, déxame cenar, por favor. O prazer foi noso e nada, esperemos estar á altura no seguinte que saquemos e nada máis. Chimpú. Moi guai. A quen lle facemos a raíz, rapazada? A Miguel Fieiro. Pois vamos lle facer a raíz a Miguel Fieiro, corto isto e conto vos o tema este. Entonces isto é barra... Control suprimir, Fran. Control suprimir. No, control Z. Control Z, Fran. Miguel Fieiro é todo xunto, verdad? Fieiro. Uf, pensei en facer un chiste con Twitch. Pero, sabes, si estamos en directo, o estás en directo. Vamos a mandar unha raid con 11 espectadores a Miguel Fieiro. Me gusta moito todo isto, pero no chat non me gusta tanto. Que estaba metendo como Twitch con chimichurri, en plan polo churrasco, pero petei. E dixe, chimpum. No puedo ser. Twitch y churri o algo así, pero... Y ahora si se observas, Samuel, ahora acabas de cambiar y acabamos de entrar en la canle de Miguel Fieiro. Seguramente tío estás vendo y vai a decir algo de que... Casados a primera vista, que está reaccionando. Ahora ya puedes poñer o audio si quieres, porque voy a finalizar o stream ya.